Bueno, boa tarde. Imos dar logo comenzo a sesión do pleno ordinario como cada mes, para o cal estábamos convocados hoxe aquí ás 16:30 horas, e por desgraza, como cada mes tamén imos agardar un minuto de silencio, en este caso polo asesinato de 3 mulleres e 2 menores por violencia machista. Antes de pasar ás comparecencias das solicitudes de intervención veciñal que hai para o pleno, me tocaría na orde do día o punto número 1, que a aprobación se procede da ata correspondente á sesión ordinaria do 15 de decembro de 2016, número 21. Algo que engadir a acta de algún portavoz? Enténdese logo por aprobado, señor secretario, por unanimidade. Antes de seguir co orde do día, hai varias solicitudes de intervención no pleno que foron hoxe aprobadas en xunta de portavoces. Dúas vencelladas a unha moción presentada por Compostela Aberta en apoio ás persoas con diversidade sexual e de rexeitamento da transfobia, e unha presentada en relación tamén cunha moción de Compostela Aberta en apoio á AMPA da Barcia na súa reclamación na apertura do CEGADI. As dúas persoas que van a intervir inicialmente son Enrique Latorre e Laura Bugallo. Teñen que facer unha división dos 5 minutos de tempo entre os dous, ainda que somos flexibles. Eso é un pouco acordado en xunta de portavoces, así que non sei quen vai empezar antes, se Enrique ou se Laura. Laura, pois... Ben, boa tarde a todas e a todos. Agradecer a posibilidade de estar aquí neste pleno como un achegamento das institucións á cidadanía. Somos representantes dunha colectividade, dunhas minorías, somos minorías cualificadas, levamos moitos anos no activismo, algunhas somos xa das que xa se nos considera a terceira xeración en canto a boa, no meu caso, e creemos que as institucións deben de algún momento devolvernos aquela porcentaxe do esforzo que nos fixemos durante as nosas vidas, ese esforzo por ter unha vida digna, por ter unha visibilidade tranquila, por ter unha Compostela amada e querida, non? E non estar rexeitando cando acontecen intransixencias, cando acontecen visitas inoportunas que de alguna maneira nos queren silenciar, nos queren eliminar os dereitos e as liberdades que non son dereitos e liberdades que naceran dun árbore, senón que son a consecuencia de todo un traballo desenvolvido durante décadas, non? No meu caso, máis de 30 anos. Creemos que o Concello de Compostela dá un paso bo, xigantesco, e creemos que esta proposición, esta moción, ten que ser aprobada polo conxunto das representantes da nosa cidade, non? Eu nací nesta Compostela e non quero rexeitar dela.
Boa tarde a todas e a todos, é unha gran ledicia para nós poder participar no pleno da nosa cidade e o facemos agradecéndolle a toda a Corporación Municipal en nome de Ultreia LGTBI que nos permitan tomar a palabra en relación á visita do autobús da Asociación Ultraconservadora Hazte Oír. Compre sinalar, ademais, a simboloxía do día. Hoxe, xusto o día seguinte da celebración da Festa das Nosas Letras e data na que, ademais, internacionalmente celebramos o Día contra a LGTBI-fobia, tomando, ademais, a palabra para elevar a nosa repulsa ante a vulneración sistemática dos nosos dereitos e manifestando a cidade e a Galicia que agardamos que chegue, na que, por exemplo, se lle adique o Día das Letras Gallegas a algunha persoa non heterosexual, especialmente se é unha muller lésbica, pois moito mellor, que dicir. O pasado día 4 recibimos a visita inesperada do autobús do odio de Hazte Oír como parte dunha campaña mediática ben estudada contra as leis de igualdade de trato e non discriminación das persoas non heterosexuais e con xéneros diversos. Acúsasenos o colectivo LGTBI de ter presionado para aprobar nas institucións leis que adoutrinan e que son un perigo para as crianzas e para o futuro da nosa sociedade. Deste xeito, esta plataforma ultracatólica mófase da nosa loita, esquecendo o sufrimento de todas as persoas lesbianas, gays, trans, bisexuais e intersexuais que nos precederon e que, aínda hoxe, pagamos con humillacións, palizas e insultos o prezo de ser diferentes. A duda que irremediablemente nos asalta ante estes acontecementos e o que nos preocupa profundamente é quen defende a crianza trans. Quen defende o neno e a nena que na súa inocencia expresa o seu rexeitamento aos patróns e roles de xénero, o neno e nena que difire de algún xeito do sexo ou xénero asignado no seu nacemento, e os que se lles envía públicamente, con estas campañas, a mensaxe de que el ou ela non está ben, non é bo, non é boa. Que acontece con estas crianzas que sofren uns índices de acoso e risco de suicidio moito máis elevados á media? Nós tamén queremos as crianzas trans, que saibades dende aquí que sodes increíbles, perfectas e boas, e así os defenderemos onde faga falta. Tiña bastante máis preparado, pero bueno, por resumir, idesme permitir que dé unha volta por aquí. O gallá ningunha crianza perda máis a súa infancia e deixemos vivir a xente como quere vivir. O gallá vai sendo xa a hora de que nos fagamos cargo tamén das nosas obrigas e do que se sanciona nos nosos textos legais. A nosa Constitución establece no seu articulado a protección onde desenrolo da libre personalidade, a igualdade de todas as persoas, o principio de non discriminación, o dereito ao honor e a intimidade da propia imaxe. Cantos dereitos fundamentais máis imos ver pisoteados? A liberdade de opinión, tamén protexida na Constitución no artigo 20, ten unha limitación moi clara no propio epígrafe 4 dese mesmo artigo, onde se recoñece que a propia limitación ven cando non se respeten os dereitos recoñecidos nese mesmo título, nos propios preceptos e leis que desenrolan, especialmente no dereito ao honor, á intimidade e á propia imaxe. Xa para rematar, aproveitar esta oportunidade para agradecerlle a toda a cidadanía de Compostela e de Galicia o seu apoio e solidaridade ante estas mostras de odio, reiterar tamén o agradecemento a toda a Corporación Municipal e sinalar que continuaremos reafirmándonos na necesidade de dotar a nosa comunidade dun reglamento eficaz que evite que volvan a acontecer situacións de vulnerabilidade como a vivida. O gallá, os grupos políticos do Hórreo teñan tamén a ben escoitar os berros da cidadanía e apoien o borrador do proxecto de lei trans galega rexistrado por iniciativa das asociacións LGTBI galegas e que contou co apoio dos grupos de En Marea, PSOE e BNG. O gallá se deixe de subvencionar con cartos públicos o odio e a tenor dos feitos se lle retire a condición de entidade de utilidade pública a Hazte Oír. O gallá, a nosa cidade de Compostela e a nosa Galicia sexan a vanguarda na defensa dos dereitos de todas as persoas, tamén das que non somos heterosexuais ou temos xéneros creativos e diversos. Grazas. Moitas gracias tanto a Enrique como a Laura. Sería ahora a quenda o momento de Teresa para intervir en relación coa moción da
da AMPA da Barcia na súa reclamación de apertura do CEGADI. Teresa... Hola, boas tardes. Casi prefiro... Perdón, Teresa. No, mellor co micro, porque grábase vale. para acto e todo. Bueno, a miña compañera e eu vimos en representación da AMPA, Asociación de Nais e Pais de Alumnos do Centro de Educación Especial da Barcia, aquí en Santiago. Disculpa un momentiño, secretario. Teresa Girón. Girón. Teresa Girón, de acordo, Cociñas. Bueno, dicía que vimos en representación da AMPA do Centro de Educación Especial en Santiago, aquí en Araño, supoño que coñeceredes todos. E vimos aquí coa intención de pedir axuda a todos os grupos políticos porque estamos intentando facer unha petición á Xunta para que abran dunha vez por todas o CEGADI, que sabedes é o Centro de Desenvolvemento Galego, galego de Desenvolvemento Integral, non? Que está pensado para persoas con graves discapacidades. Parece ser que este centro xa empezou a súa historia no 2005 cando o Concello de Santiago fixo unha donación dunha parcela, pero por distintos avatares pois chegamos ao 2017 e está sin abrir. Bueno, os poucos datos que temos é que parece que xa está listo, só faltaría un puxón final para que se poña dunha vez en funcionamento. A realidade que atopamos as familias que teñen nenos na Barcia é que cando rematan a escolarización a idade de 20 e 21 anos, pois non hai ningún centro na rede pública que os acolla, que lle dea un tratamento que necesitan. Entón, únicamente hai así algún tipo de asociacións privadas, pero que son moi escasas e que é moi pouco específicas. De feito, por exemplo, para rapaces ou xóvenes con trastornos motóricos non hai ningunha. Únicamente están funcionando en réximen de internado, que fai falta a moitas familias, o centro Aspas, pero que ten un número de prazas moi limitado. Cando os rapaces acaban a escolarización, a veces teñen que esperar 4 ou 5 anos, hai unhas listas de espera impresionantes, ademais están como moi abarrotado. E xa digo, aparte de todo, non hai especialización en canto a determinadas discapacidades. Por eso nos parece urxentísimo que nos axudedes todos para que se poña en funcionamento xa, con a maior urxencia posible, porque hai moitas familias que, por desgracia, teñen moitísimas dificultades para conciliar a vida laboral e a vida familiar, para atender a estas persoas que teñen unha grande dependencia e que necesitan o apoio as 24 horas do día. Se están dando caso de familias que algún dos membros da parella teñen que deixar de traballar, os avós de sempre, ou familias monoparentais que o teñen prácticamente imposible. Tamén vos queríamos contar que fixemos unha recollida de firmas en change.org, que temos máis que 7.400 firmas que non apoian o noso proxecto, tamén outras asociacións como son Dao Compostela, en fin, que vamos intentando recoller apoios por todo tipo de asociacións, de sociedades, etcétera. E que nos parece un tema xa non de urxencia e de xusticia social, quere dicir que unha sociedade que se precie de ser unha sociedade xusta e que ten que atender ás persoas que máis o necesitan, en este caso xóvenes con discapacidade. E solamente 2 apuntes máis. Por un lado, non coñecemos exactamente o proxecto, nin o proxecto de funcionamento, detalles concretos como vai a ser o tema do CEGADI, pero nos gustaría que, dado o que existe actualmente, digamos, cando estes rapaces xóvenes, xa digo, de 20 e 21 anos, rematan no Colexio da Barcia, van a un tipo de institución onde non se ten en conta estas franxas de idade. Quero dicir, dá igual que estean na xuventude que na senitude. Hai un totum revolutum, entón se dá o caso, pois, que hai tal desconsideración que se trata da mesma maneira un rapaz de 20 anos con unha persona na senitude. Entón nos parece que no CEGADI tiñan que contemplar isto, que se faga un mínimo de agrupamentos axeitados, porque as necesidades psicosociais, lúdicas, etcétera, son moi diferentes dependendo da franxa de idade que se estea vivindo. Despois, a segunda consideración é que o que temos entendido é que hai proxectado que haxa X plazas, tanto por cento para plazas de tipo hospital, ambulatorio, e outras en réximen interno. Polos datos que temos na AMPA, vemos que hai un mogollón de familias que están a súa espera e que seguramente habería que invertir os términos, que dicir que vamos a necesitar moitas plazas en réximen de internado, porque hai máis entidades que atenden no outro réximen. Non sei se me expliquei ben.
E, bueno, por favor, eso que nos apoyades, que nos parece un tema moi urxente, estamos desde 2005 e que pensamos que en 2017 xa son horas de que se espabile este tema. Moitas gracias. Moitas gracias a ti, Teresa. Bueno, agradecer tanto a Enrique como a Laura como a Teresa a súa intervención, como en cada pleno dos veciños e veciñas, e seguir ca orde do día do pleno ordinario. Antes de nada, lembrar que estes asuntos serán tratados na sesión plenaria bastante máis adiante, nas quendas das mocións por vía de urxencia, e, bueno, en aquel momento é cando debatiremos estos asuntos que acaban de ser tratados agora na intervención dos ponentes. Pasaríamos a orde do día e seguiríamos co punto 2, que é a toma de posesión do cargo de concelleiro don Antón Barba Pereira do Partido Socialista, que entendo que non se atopa na sala e que, polo tanto, non vai a tomar posesión do cargo. E pasaríamos logo ao punto 3 e ao punto 4. Por que digo isto? Porque hoxe en Xunta de Portavoces acordouse que, aínda que son 2 puntos por separado de temáticas diferentes do aspecto urbanístico, ibanse a tratar nunha única quenda de debate e logo ibanse a votar por separados, señor secretario. Entón, o punto 3 é a proposta de suspensión cautelar de licencias no ámbito da parcela MFE Finca do Espiño, e o 4 proposta de suspensión cautelar de licencias no ámbito do PERI 12 Antigo Colexio Manuel Peleteiro, e vai facer a proposta de defensa de ambas en 2 puntos o concelleiro Jorge Duarte. Jorge. Moi boas tardes a todos e a todas. Esta decisión de traer a pleno a suspensión cautelar do planeamento vixente tanto na parcela da Finca de Espiño como do entorno do Peleteiro ao PERI 12 teñen que ver ca decisión dese goberno municipal de buscar a mellor ordenación posible para a cidadanía, para o desenvolvemento desta cidade dunha forma o máis armónica posible e buscando desde o planeamento que este responda na realidade aos intereses da cidadanía, as demandas da cidadanía. Por lo tanto, paso a explicar as 2 propostas, a súa justificación e a súa motivación. O vixente Plan Xeral de Ordenación Municipal incorpora as determinacións dos instrumentos de planeamento aprobados con anterioridade e no ámbito do PERI 12, que son as instalacións do antigo Colexio Manuel Peleteiro, que está no entorno da Rúa República Argentina e San Pedro de Mezonzo. No momento en que se aprobaron os citados instrumentos de ordenación, o PERI 12, a través dunha ordenanza especial de edificación anteriormente nos anos 2003 e 2006, a Administración Municipal estimaba convinte dotar o ensanche dun centro de actividades múltiples de uso predominantemente terciario e comercial que favorecera a dinamización social e económica da zona. Este proxecto incluía unha superficie comercial de ata 12.000 metros cuadrados para poder facer no ensanche un gran centro comercial, 7.000 metros de residencial comunitario e 4.500 metros cuadrados de aproveitamento. Nesta remodelación facíase unha cesión dun espacio público de 1.395 metros cuadrados e tamén se contemplaba a cesión para a dotación dun local de 900 metros cuadrados construído para cederlle o Concello para equipamento. Entendemos claramente que a implantación dun centro comercial no ensanche sería unha mala noticia para o comercio local, que así o teñen expresado en distintas ocasións e que por ese motivo levamos a última mesa de comercio local pois abrir esta reflexión, este debate de si a cidade sigue demandando, tal e como se preveía entón, pois un centro comercial neste entorno. Entendemos que o obxectivo fundamental deste goberno é a protección do comercio existente, do comercio local, do comercio minorista que xa está establecido no ensanche e que se poda seguir fomentando e abrindo e non fomentar un gran centro comercial que lle supoña unha competencia. Por lo tanto, o obxectivo prioritario desta suspensión cautelar é
proceder a un estudo de novos usos e de nova volumetría dentro deste ámbito, de tal forma que podamos reducir o uso comercial ao que todos estimamos que pode ser razonable, que sería aproximadamente a planta baixa, e ademais que con esta remodelación poder mellorar o espazo público que estaba contemplado no planeamento. Entendemos que aquele espazo público era máis un lugar de paso que realmente un espazo público que pudera ser aproveitado pola cidadanía, e ademais, se o fío de todas estas propostas e intentando encaixar a reducción dese uso que entendemos excesivo de comercio, de centro comercial, pois se podemos acometer tamén a reducción de volumetría e unha ordenación máis aceitada. Digamos que hai un valor económico en esta operación por parte da propiedade. A propiedade é do Sareb, do chamado Banco Malo. Hai parte de propiedade ou deudas todavía pendientes con os antigos propietarios, pero entendemos que esta operación o que busca é non disminuir a súa capacidade económica de aproveitamento, senón cambiar os usos e mellorar a ordenación e a volumetría. A proposta iría encaminada, agora é unha suspensión e darnos un ano para estudiar, e a idea é que ao final dese ano a proposta teña unha volumetría inferior, que o uso comercial se reduza de 12.000 a 5.000 metros cuadrados, e en caso de que haxa que compensar outros usos e introducir vivenda, sempre que o uso de vivenda que se pode introducir sexa contemplando un 30% como mínimo de vivenda de protección para poder cumplir cos obxectivos da lei do solo, e entendemos que os obxectivos dunha sociedade na que o urbanismo sirve para equilibrar dereitos e deberes de tal forma que nun espazo central da nosa cidade podamos ter vivenda libre e tamén vivenda sometida a algún réximen de protección para a xente que menos capacidade de acceso a mesma ten. O debate destes dous puntos tráese hoxe porque son dúas pezas que entendemos que hai que empezar a estudar. Supón unha suspensión durante un ano, e no caso da finca do Espiño as motivacións son lixeiramente diferentes, pero creemos que tamén están totalmente justificadas. A finca do Espiño constitúe unha penza singular facilmente identificable na zona oeste da cidade histórica, hoxe incorporada en gran parte ao dominio de uso público a través de o parque da finca do Espiño, tendo todavía pendiente de desenvolver a rehabilitación do Palacete do Espiño. Sin embargo, dentro deste entorno, desta reordenación, a ordenación pormenorizada do Plan Vicente contempla que hai unha parcela de uso privado, de titularidade privada, na cal se determina o emprazamento dunha edificade lucrativa que estará destinada a equipamento de titularidade privada de carácter asistencial, hoteleiro e residencial comunitario, seguindo unhas formas, dimensións, alturas e rasantes de edificación directamente debedoras do proxecto previo de equipamento asistencial que existiu nesa parcela redactado polo arquitecto francés Jean Nouvel xa fai casi cerca de 20 anos. Entendemos que daquela implantación para un equipamento asistencial con aquela formalización que facía o arquitecto francés Jean Nouvel fai estes 20 anos, non concordan cas necesidades que ten na actualidade a cidade, e tampouco concordarían ca forma de ver a día de hoxe o planeamento. Nestes 20 últimos anos hai unha maior sensibilidade para a implantación da edificación en zonas de especial valor ambiental. Entendemos que a peza do Parque do Espiño, da finca do Espiño, é o remate, a entrega da cidade histórica cara ao territorio verde que a circunda. Por lo tanto, esa edificación que estaba contemplada na actualidade entendemos que ten unha volumetría moi agresiva no entorno no que está implantado. Durante este tempo, por anteriores gobernos, houve algún intento, ademais de desenvolver esta peza, de cambiar o uso. Nos entendemos que o uso nesta peza debe ceñirse ao que no seu momento se aprobou naquel convenio, e que realmente
foi o que permitiu que houbera unhas cesións que xa están materializadas, como decía, co Parque do Espiño e tamén ca cesión do Palacete e incluso con unha aportación económica para a rehabilitación do Palacete. Pero entendemos que algunha proposta que houve nos últimos 4 anos co anterior goberno do PP que tivo unha solicitude de licencia que foi denegada porque o uso que se contemplaba non era previsto. Pretendeuse no goberno do alcalde Gerardo Conde Roa facer un proxecto con vivendas, apartamentos divididos que non responde á filosofía do que era o proxecto. Aquel proxecto finalmente denegouse a licencia porque entendemos que o goberno o que ten que facer é velar polos intereses da cidade. Polo tanto, haberá que manter aqueles usos, tendo sempre claro que hai un carácter asistencial que debe ser prioritario, aínda que sea de titularidade privada, e dentro desos usos podería estar contemplado, tal e como decía o planeamento, o residencial comunitario e o hoteleiro. Para nós, nesta finca, hai dous obxectivos. Un, manter o carácter asistencial do que ali se edifique, e dous, intentar que a edificación sexa o menos agresiva posible sobre a parcela na que se asenta. É unha peza que paisaxísticamente é moi importante para esta cidade. Entendemos que hai que abrir un proceso de negociación, tanto neste caso como no de Peleteiro, ca propiedade para intentar facer unha revisión deste ordenamento contemplado no plan de tal forma que responda aos intereses da cidade e podemos buscar unha integración máis aceitada que permita manter ese uso asistencial, como decía, na finca do Espiño e reducir, basicamente, o uso comercial na finca Peleteiro. Serían pensar na cidadanía a hora de revisar estes dous planeamentos para que se aceite realmente as demandas da veciñanza. Moitas gracias, Jorge. Rubén Cela, a súa quenda. Sí, moitas grazas, señor alcalde, e moi boa tarde a todos e a todas, non? Como comentaba o alcalde esta mañá en xunta de portavoces, en aras de economizar tempos, decimos xuntar estes dous puntos que conceptualmente podería ter lógica porque a proposta de resolución é moi similar, en ambos casos paralizar cautelarmente a concesión de novas licencias e en ambos casos encargarlle os servicios técnicos de urbanismo do Concello novos estudos sobre posibles revisións deses mesmos espazos. Porén, aínda que as resolucións son moi parecidas, o orixen dos dous problemas, e sinalo de problemas, é moi diferente, non? E, polo tanto, o tratamento para nós tamén é moi diferente. Con respecto ao primeiro que falou o concelleiro, para o Bloque Nacionalista Galego non hai ningunha dúbida. Estamos absolutamente de acordo ca posición do Goberno Municipal de Santiago. Creemos que, desde logo, a pretensión de reducir de 12.000, que era o tope, se non me equivoco, Jorge, había un mínimo de 10, un máximo de 12, non? De reducir ese tope de 12.000 metros cuadrados a 5.000 metros cuadrados de uso comercial, que prácticamente ficarían reducidos a planta baixa dese inmoble, parecenos ben, parecenos unha decisión correcta, e, máis, como xa adiantamos tamén na propia comisión informativa, por parte do noso grupo, incluso non habría ningún problema, ao contrario, en ser todavía máis restrictivos, tanto incluso en poder reducir ainda máis eses metros ou incluso poder condicionar determinados usos comerciais. Por exemplo, impedir, como se fixo en algún outro caso, a existencia, por exemplo, de galería comercial. Entón, para nós eso non ten ningunha dúbida. Eu non sei se no ano 2003, cando se diseñaron eses usos, tiñan sentido ou non, posiblemente sí, incluso había unha parte importante do pequeno comercio de Santiago que estaba de acordo con eses usos. O que sí que temos clarísimo é que 14 anos despois, no ano 2017, non ten absolutamente ningún sentido, sería absolutamente contraproducente, ter un uso, desde o noso punto de vista, desmedido, desde unha perspectiva comercial nese ámbito do ensanche. A parte diso, parecenos oportuno estudar cambios en parte deses usos comerciais, tanto para a vivenda, sexa libre, como sobre todo no que ten que ver ca vivenda de protección, que se calcula entre un 25 e un 30%. Parecenos ben tamén revisar o proxecto existente para a praza pública. Hai
pouco tempo trouxemos unha proposta incluso nese sentido en non agardar a que se empece a obrar nese inmoble para xa poder usar o propio patio do Peleteiro. Parécenos ben unha revisión da volumetría de cara a ter unha edificación o menos agresiva posible, e parécenos ben que se busque unha solución xurídica e técnica que blinde o máximo posible ese proxecto. Por lo tanto, sin ningún tipo de dúbida, imos votar favorablemente a ese punto. Caso bastante diferente é o da Finca do Espiño. Entón, neste pleno, os que levamos algúns anos máis, lembraremos que se houve algún tema que se debatiu neste salón de plenos no anterior mandato, sin lugar a dúbidas, foi o da Finca do Espiño. E eu creo que sería bo facer un pouco de memoria. Vou intentar a ver se me dou asustado ese 7 minutos, senón, como xa nos dixo o alcalde, que podíamos estendelo un pouquiño máis, porque creo que paga a pena facer un pouco de memoria. Certamente, como comentaba o concelleiro, esta é unha finca moi singular, non? Situada entre o Carme de Abaixo e Montepío, conta cun parque aproximadamente de 26.000 metros cuadrados e un palacete modernista que, por certo, tamén o trouxemos a este pleno o mes pasado, que está tremendamente deteriorado, non? Ate a súa recalificación, o Plan Xeral calificaba esa finca como solo non urbanizable, e o Plan Especial de Rehabilitación da Cidade Histórica de Santiago o calificaba como unha finca singular de protección especial vinculada a usos institucionais e públicos. Foi o 26 de setembro do 2011 cando o Concello de Santiago e a promotora de orixe catalá, la Lletana Desarrollos Inmobiliarios, asinan un convenio mediante o cal o Concello de Santiago accedía a un terreo para uso público, incluído ese palacete modernista, con fondos, ademais, para a súa rehabilitación. Naquela altura, do que se falaba, era dun centro sociocultural, ou incluso se falaba como unha segunda ubicación para actos oficiais, incluso para facer casamentos, non? A cambio, a promotora o que podría construir unha promoción de vivendas de uso residencial comunitario privadas e nun principio pensadas para persoas da terceira idade. Para o BNG daquela e para hoxe, o fundamental era que unha finca tan singular non se seguira a deteriorar e se puxera a disposición da veciñanza de Santiago e que tivera a maior utilidade pública posible e o maior nivel de protección a un sistema ambiental tamén moi singular, non só por ser colindante co río Sarela, sino polas especies arbóreas que colle, que son moitas e especialmente importantes. Finalmente, o pleno de 23 de xuño de 2004 aprobaba a modificación que implicaba que a empresa iba a ter 10.500 metros cuadrados. Aí realmente non é como se dicía que houbera unha amplificación, eran 8.364, non se ampliaron os metros, o que pasa que cambiou a lei do solo e entrou en vigor un sistema diferente de cómputo das cubertas e dos semisotos, pero era o mesmo espazo, e unha edificabilidade, como decía, de 10.500 metros nesa finca de 26.000. E o Concello ganaba 18.000 metros cuadrados de parque público e ese palacete restaurado. Naquel proxecto recolléronse varias das principais demandas que o Bloque Nacionalista Galego puxera en riba da mesa. Por unha parte, a eliminación dun vial que dividía en dúas partes a zona pública, en segundo lugar, o cambio da ubicación dun aparcadoiro que estaba ali previsto, e en terceiro lugar, a reducción da edificabilidade na zona oeste para evitar por reducir unha carballeira centenaria e que a finca tivera tamén outra cuestión importante para nós, 4 accesos en vez dos 3 proxectados inicialmente. Bueno, a partir de aí o que comezou foi un conflito bastante importante. Unha vez que o convenio xa pasara todos os trámites precisos e xa estaba definitivamente aprobado nos termos que acabo de comentar, a promotora o que intenta é modificar o convenio suscrito a hora de presentarse ao Concello a solicitud de licencia. E o que fai é presentar un proxecto para 160 pisos en vez de para 80 pisos e logra eses pisos extra a base de sacrificar os espazos común que deberá ter ese residencial comunitario. Bueno, o que fai o Concello nese momento, entendo con bo criterio, é denegarlles esa licencia. A partir de aí, pois claro, comeza un conflito judicial non pequeno. A promotora denuncia o Concello, a Xustiza dalle a razón ao Concello en primeira instancia, recúrrese e finalmente o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza falla confirmando a sentenza da Sala do Contencioso emitida en 2009
e o que fai un xulgado é obrigarlle a Layetana a ingresarlle ao Concello de Santiago 2.286.000 euros máis os xuros correspondentes e os gastos judiciais. E, por suposto, a titularidade desa finca. Naquela altura, por certo, as concellerías de Rehabilitación e de Medio Ambiente do anterior goberno, naquele momento dirixidas polo Bloque Nacionalista Galego, ante o enquistamento desta situación e ante o mal estado de conservación do palacete modernista da finca, o que aprobaron foi unha actuación de urxencia na Xunta de Goberno de 15 de marzo de 2011 de consolidación dos restos do palacete de cara a conservar os restos e ata a súa posta en valor integrados no proxecto de rehabilitación. Ben, co cambio de goberno que ha entrado o Partido Popular, pois unha das primeiras pretensións do alcalde daquela altura, Gerardo Conde Roa, foi introducir un cambio na calificación do solo a instancias da empresa Layetana, que para o noso grupo pois era un auténtico pelotazo urbanístico e sobre o que, por certo, pois tamén se falou demasiado. O que pretendía naquel momento o alcalde era introducir un cambio na calificación do solo para pasalo de edificación residencial comunitaria a exclusivamente residencial, cando estaba contemplado un edificio dotacional, nese caso, como digo, inicialmente pensado para residencial comunitario como uso de residencia de maiores. Outra das novedades era que o edificio unitario se dividía agora en varios bloques, non aumentaba a densidade de 164 sobre o proxecto inicial a 120 vivendas do actual, debido precisamente a ese cambio de orientación urbanística tanto na distribución como na edificabilidade. En outubro de 2011, Layetana e Conde Roa asinan un protocolo de intencións para modificar os usos da finca e, segundo o alcalde, aquelo estaba todo justificado pola inserción dun investimento de 24 millóns de euros e el xa aventuraba, isto era unha cousa curiosa, que serían empresas locais as que farían as obras. Ese novo convenio facía outra cousa, desde o meu punto de vista absolutamente escandalosa, que era permutar o pago desa obra por obra directiva da empresa co obxectivo, segundo a concelleira naquel momento, de que fose Layetana e non o Concello o que adxudicase os traballos das empresas locais, porque, e agora abro aspas, isto é literal, hai que tirar de nuestra gente en este momento e si se licita por el Concello non se puede garantizar porque se abriría un concurso público. Naquel momento, Conde Roa prepara un borrador de convenio a marcha dos técnicos municipais. Ese borrador chocaría coa opinión do secretario, fai unha segunda intentona con outra nova redacción que se atapará novamente co rexeitamento do secretario deste Concello. Solución: cese do secretario, casualmente tamén serían cesados os xefes da área de urbanismo, do servicio de licencias, do de planeamento e de cidade histórica. E a partir de aí, pois, créase, como coñecedes, unha plataforma que se trouxeron, nos trouxemos un sinfín de iniciativas, o Partido Socialista igual e demais. Ben, cal é a conclusión e por que fixen este pequeno resumen e con isto intento rematar? Porque unha empresa privada está absolutamente legitimada a defender os seus intereses. E os intereses dunha empresa privada son maximizar os seus beneficios e minimizar os seus costos. Por lo tanto, pareceme razonable ou normal que no seu día a empresa Layetana presionara ao goberno do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Presión que non tivo ningún efecto máis que acabar nos tribunais. Pareceme normal que no seu día a empresa Layetana presionara o goberno de Conde Roa. Xa non me parece tan normal que o señor Conde Roa aceptara a primeira de cambios esas presións. E teño que dicir en honor a verdade que os dous alcaldes seguintes, tanto Ángel Currás como Agustín Hernández, non executaron aquel. E tamén parece normal que a empresa Layetana presiona agora a un novo goberno, neste caso, de outra organización política, ou que polo menos suxira, ou que o concelleiro entenda que pode haber propostas desa ou de outras para flexibilizar ou para modificar algún tipo das condicións. Eu o que creo é que certamente, como dixo o concelleiro, o Concello está para velar por os intereses do conxunto da veciñanza. Nós non nos opoñemos a que se paralicen as licencias, non nos opoñemos a que se poida revisar a ordenación daquelo, sempre cando se cumplan cos criterios que certamente é para mellorar desde unha perspectiva medioambiental ou desde outro tipo de perspectivas. O que sí que non estaremos nunca de acordo, e remato ahora de verdade con isto, é co seguinte: neste caso, quen ten a sartén polo mango é o Concello. Hai unha sentencia judicial clarísima que di o seguinte: a finca é do Concello, o diñeiro é do Concello. O diñeiro está aí para arranxar o palacete, que, por certo, hai que facelo. E segundo,
quen queira construir, neste caso La Lletana, nesa parcela, terá que facelo nesa esquina, cos usos marcados inicialmente e co planeamento que había inicialmente. E se non le vale, que non construa. Esa é a situación na que estamos hoxe. Entón, nós non nos vamos a por, como digo, a que se parecen as licencias, non nos vamos a por a que se revise se é para mellor, pero, bueno, seremos moi cautos con este tema. Moitas gracias. Moitas gracias, Rubén. Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Moi boa tarde, compañeras e compañeros de corporación. Pois imos comezar tamén pola finca de Peleteiro, facendo tamén unha breve lembranza histórica. Foi, no seu momento, un proxecto común compartido por todos os grupos políticos con representación na Corporación de Santiago. Estou falando de 1998. Se firmou un convenio no 99 cos 7 copropietarios, foi en febreiro do 99. O 28 de setembro do 2000 a Corporación acordou o plan por unanimidade. No 2005 o Pleno aprobou por unanimidade tamén, neste caso o Plan Especial de Reforma Interior da finca de Peleteiro. A Dirección Xeral de Urbanismo da Xunta dictou naquele entón informe favorable. Lembro que o conselleiro da COTOM naquele entón era que non xe presidente do Goberno de Galicia, don Alberto Núñez Feijóo. Houbo tamén toda unha serie de plantexamentos judiciais, particularmente porque un propietario presentou recurso. Houbo un par de sentencias do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza que lles deu a razón para que lles devolveran o 10% de aproveitamento urbanístico. Nos o que nos plantexamos diante desta proposta que trae hoxe o Goberno aquí ao Pleno é o seguinte. A min gustaríame coñecer no plan, tal e como está actualmente, que tipo de licencia se pode otorgar. É dicir, que problemas hai polo que teñamos que facer esa suspensión. Eso sería o primeiro. O segundo é exactamente que o que se pretende modificar. Se se pretende reducir a edificabilidade total, ese é un plantexamento, nos poderíamos estar claramente de acordo. Se o que se quere incrementar o número de vivendas no ensanche, tendo en conta que ten unha densidade de 300 vivendas por hectárea, que 5 veces máis do que autoriza o plan xeral actual, e que temos 2.000 vivendas baleiras no ensanche, pois a verdade é que é un tema para avaliar. Outra cousa é que eses 7.000 metros cuadrados destinados a vivenda, ese incremento, pois o foran para vivendas o 100% de protección oficial. Iso tamén se podería plantexar, non? Por outra banda, a reducción dos 12.000 metros cuadrados adicados a usos comerciais, reducido para os 5.000, quero lembrar que o máximo eran 1.500 por cada comercio, de maneira que se pudera instalar ali un supermercado. Nos o que nos preguntamos se eses 5.000 metros cuadrados son masa crítica suficiente para a dinamización económica e comercial que precisa un ensanche. E quero dicir unha cousa clara, é dicir, nos pensamos que o problema do comercio en Santiago lonxe da oferta, lonxe da competencia e de demanda. É dicir, o problema é que temos que incrementar a demanda para o comercio de Santiago. É unha explicación moi clara. Nos últimos anos, se vemos a cantidade de empresas que pecharon e as que se abriron, queda un déficit de 200. É dicir, entre unas e outras, o neto é menos 200, das que moitas delas son precisamente comercios. E eses 200 comercios menos non melloraron precisamente a situación do resto dos comercios que sí que siguen abertos. Por lo tanto, nós o que solicitaríamos sería un informe de que con eses 5.000 metros cuadrados sería dabondo como uso comercial para acadar ese objetivo de dinamización económica que entendemos que é necesaria para un ensanche, non? É evidente o interés da banca, eso sí é evidente, non? É dicir, eu entendo que é probablemente máis fácil, ten máis plusvalía as vivendas que os locais comerciais, pero o que ten que quedar moi claro e moi ben establecido cal é o beneficio do interese xeral nesta operación. Por lo tanto, esas son as nosas preguntas para o tema de Peleteiro. Con respecto á finca do Espiño, fixo unha boa lembranza histórica o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. É certo que o que se fixo naquele entón co convenio que se firmou por parte do Goberno de Progreso, PSDG, PSOE e Bloque Nacionalista Galego, foi incorporar un parque urbano e un patrimonio municipal
e incorporar ao patrimonio municipal un edificio catalogado. Efectivamente, unha parcela de aproximadamente 26.000 metros cuadrados, dos que 18.000 metros cuadrados pasaban a ser parque público, que hoxe podemos disfrutar todos os veciños e veciñas de Santiago, e ademais o Palacete, o edificio do Palacete, un edificio modernista. Polo tanto, o 70% dunha finca privada pasaba a titularidade pública. A cambio, empresa o que acababan 8.000 metros cuadrados restantes para edificar con limitacións de volumetría e unha serie de usos, todos eles obviamente en terreo privado, que era uso asistencial, sanitario, sociocultural, hoteleiro e residencial comunitario, privados todos eles. A min gustaríame clarificar o termo de residencial comunitario, tendo en conta que cando se pide a licencia por parte de la Lletana está sometido ao Plan Xeral de 2006. E o Plan Xeral de 2006, no artigo 95, diferencia moi ben os tipos de uso do que o uso vivenda do que o uso residencial comunitario. O uso de vivenda di cando a residencia se destina ao aloxamento de unidades familiares ou asimilables. O uso residencial comunitario di claramente cando a residencia este destinada ao aloxamento estable de persoas que non constituindo familia manteñen vínculos e servizos compartidos. Dito de outra maneira, pois unha residencia a terceira idade, privada, pero residencia a terceira idade, ou ben unha residencia de estudiantes privada, pero unha residencia de estudiantes. Tanto é así que non se podía converter ese residencial comunitario en vivendas libres, que efectivamente la Lletana fai a petición no 2007, a licencia lle é denegada e cando presenta un recurso diante dos tribunais e perde diante dos tribunais dándolle a razón ao Concello. Polo tanto, esta é a situación do que se acada naquel entón, ademais de unha cesión polo aproveitamento de máis de 2.200.000 euros para o arranxo do acceso ao Palacete e a propia reforma do Palacete. Ben, no 2011, ca chegada ao goberno do Partido Popular e co alcalde Gerardo Conde Roa, o que se pretende recalificar o chan dotacional e particularmente residencial comunitario a vivenda libre. É dicir, pasar deses 80 apartamentos de residencial comunitario, residencia a terceira idade privada, que se pretendía, a 120 pisos libres de vivenda libre. Un incremento claro de edificabilidade, se falaba entón dunha plusvalía xenerada entre 6 e 8 millóns de euros, e se firma efectivamente ese convenio no que, por certo, se esquece totalmente a referencia ao cobro dos 3 millóns de execución da sentenza, que eran os 2.200.000 máis os intereses. Hai que decir que non se reclamou a execución da sentencia ata xullo de 2012 e tamén se sustituía o pago do porcentaxe da plusvalía xenerado, non? Polo tanto, esta foi a situación. Xenérase naquel entón, efectivamente, unha plataforma cidadá contra o que pretendía naquel entón o goberno de Conde Roa, que era clarísimamente unha recalificación a vivenda libre, e o Partido Socialista denunciou neste pleno pois o cambio do uso do chan, non eludir o pago da débeda por sentencia xudicial firme, e que claramente o Concello tiña o dereito á parte proporcional das plusvalías xeneradas. Lembramos tamén que efectivamente a Secretaría firmou un informe desfavorable con respecto a ese convenio, e o certo é que o resultado foi o cese do secretario, que hoxe non nos acompaña pola súa xubilación. Polo tanto, esta é a situación, esta é a lembranza. Con respecto ao plantexamento, claro, o que a nos preocupa é, primeiro, si este cambio que se referiu o concelleiro de Espazos Cidadáns, si vai ter unha afectación con respecto ao convenio suscrito, tanto no que é a cesión dos terreos como no que fai referencia ao pago do aproveitamento, e sería bo ter un informe nese sentido que o clarificara nun sentido ou noutro. En segundo lugar, efectivamente, cal é o proxecto? É dicir, cales van a ser os cambios de uso que se pretende realizar, porque se o que se pretende realizar é tamén unha diminución da volumetría en xeral. Se o que se pretende eliminar o residencial comunitario para ter máis parque público ou máis zonas de lecer, pois
pois eso se pode plantexar se o que se pretende é esa mudanza de usos dun residencial comunitario cara a vivenda libre, como no seu momento se plantexou, obviamente, eso sería outro plantexamento. Por lo tanto, gustaríanos coñecer as dúas cousas. Primeiro, ese informe de cal vai ser a afectación sobre o convenio suscrito, e, por outra banda, pois cal é o proxecto e cales son os cambios de usos que se pretende realizar. Moitas grazas. Gracias a ti, Paco. Señor Agustín Hernández. Teresa. Bueno, yo voy a ser muy breve porque yo me despisto un poco con lo que estamos hablando. Creo que la propuesta que traen es iniciar la modificación y suspender licencias. Nuestra postura de voto va a ser sí a las dos. ¿Por qué? Porque consideramos que las circunstancias, yo no voy a hacer la memoria selectiva esta que hacen algunos compañeros, digamos, consideramos que las dos cosas, al menos o cuando menos, están fuera ya de los criterios de hoy en día y son muy mejorables. Entonces, consideramos que es bueno que se revise y el contenido de la revisión lo veremos cuando traigan una propuesta de contenido de la revisión. La única cosa que sí advertimos es que un año es un año. Entonces, tuvimos una suspensión de licencias en un año en el casco histórico, a la cual tuvimos luego que hacer una ingeniería no financiera, pero sí de modificación urbanística para conseguir, digamos, prorrogarla cuando ya no se podía prorrogar. En este caso no valdría porque ya es una modificación del plan general y no se puede hacer una modificación de la modificación del plan general. Entonces es importante que se traiga una propuesta en un año, porque si no nos encontramos que tenemos después 2 años en los que no se pueden suspender licencias. Con respecto a lo demás, nos parece, sin duda, coincidimos en que es más urgente la modificación del peleteiro. Me voy a contener y no voy a decir no voy a hacer ningún comentario. Nos parece más urgente porque lo que ahí había es, digamos, en este momento. Yo no voy a analizar si en aquel momento, no me voy a ir para atrás. Los que estuvieron sabrán por qué lo hicieron, pero hoy sería inaceptable. Ya tenemos la experiencia después de 2 centros comerciales, lo cual ha arruinado a uno y aparte del comercio local, entonces a día de hoy sería insostenible. Y en el caso de la finca de Espiño, pues nos parece lo mismo, es decir, a día de hoy, cuando ya hemos recuperado la finca, cuando ya tenemos arreglado el parque, cuando ya disfrutamos de ese espacio, pues esas volumetrías son también dañinas. Si encima tenemos la propiedad, la única cosa mayor es que quería decir es que es importantísimo, tan importante como hacer la modificación, es hacer una modificación que no nos lleve a nuevos pleitos, es decir, que se busque un acuerdo, que se busque una exposición y una transparencia que no nos lleve a nuevos pleitos, porque de pleitos ya tenemos bastante en el concello. Por todo esto, como digo, sin mirar para atrás, mirando para adelante, vamos a votar a favor. Gracias, Teresa. Jorge, segunda quenda. Bueno, o que hoxe traemos aquí é a suspensión. E cando traemos a suspensión é porque nos damos un prazo de 1 ano para propoñer esa solución. Decía Paco, saber cal vai ser, bueno, todos saberemos cando haxa unha proposta cal vai ser a solución. Eu o que hoxe quixen trazar eran as liñas de por onde van, porque de feito na parcela de Peleteiro se hai unhas conversas e un diálogo con a Sareb, que é a propiedade, e eles están de acordo en aportar a maior seguridade xurídica. A parcela do Peleteiro ten máis de 5 procesos judiciais abertos, nos cales a última sentenza di que queda incorporado o plan especial ao planeamento, pero non nos libra de que poda haber algún recurso en algún momento que fixera interpretable esta sentenza. Por lo tanto, a Sareb o que quere vender algo con seguridade xurídica, e o Concello é que se faga primeiro un cambio de volumetría, unha reducción de volumetría, un mellor espacio público e unha reducción de uso comercial que teremos que ver se son 3, 5, 7 ou 8, haberá que estudalo. Quero dicir, aí o plantexamos na mesa de comercio e será da man do comercio local como definiremos cal é o uso comercial máis apropiado. Por lo tanto, o interese é moi claro. Se nós non suspendemos licencias, mañán pode vir calquer propietario e hai que darlle licencia porque se cumple o plan que hai na actualidade. Por lo tanto, por que suspendemos? Porque entendemos que hai posibilidades de facelo mellor.
Por lo tanto, se non suspendéramos, non teríamos esa ferramenta e se aparecer unha solicitude de licencia habería que cumplila. Creo que o caso do Peleteiro suscita bastante consenso. Suspendemos para reducir volumetría e para reducir comercial. En caso de que houbera que compensar con algo de vivenda, sempre está moi claro que habería que ser introducindo vivenda de protección. E con respecto ao caso da finca de Espiño, falámoslo moitas veces aquí, que todos temos pasado. Eu fui un presidente do Colexio de Arquitectos nesta cidade. Organizamos unhas jornadas precisamente para protestar contra o convenio que se firmou, porque entendíamos que tiña unha volumetría excesiva antes do 2011, xa daquela. Porque entendíamos que o proxecto de Jean Nouvel podía ser un gran arquitecto, pero era un volumen excesivo e entendíamos que non era válido. E entendo que cando se pediu licencia no 2006 con uso de vivenda, foi unha fortuna que aquel proxecto estuvera mal plantexado e incrementase o número de vivendas, porque senón habería que darlle licencia. Igual que se na actualidade aparece un proxecto cumplindo a estrutura de Nouvel con un residencial comunitario, habería que darlle licencia. Por lo tanto, o que facemos é protexer a parcela. E eu creo que, non sei a insinuación de Rubén, si ten medo de que eu vaya a ser máis especulador que Conderroa, pero non. Temos a conciencia moi tranquila neste grupo, porque ainda que se queran decir que estamos do lado de la gitana, neste caso, non. Neste lado estamos do lado do interés común, do interés da ciudadanía. E o que queremos é paralizar isto para estudiar a mellor solución. Decía Teresa, con seguridade xurídica, evidentemente, non é un tema fácil no cal, digamos, suspendemos licencias, teñen consolidada unha cesión de unha parcela para CT de Espiño, unha cesión de equipamento e 2.200.000 euros ingresados. Teñen feito todo eso, por lo tanto, cando nós decidamos disminuir ese aproveitamento ou reorganizar ese aproveitamento, temos que ir sempre a menos, nunca máis, evidentemente, pero temos que poñernos sempre do lado da seguridade xurídica. A min claro que me gustaría que non se construíra absolutamente nada, e iso era o que propoñía fai anos, pero se eso pudiéramos facelo, faríamolo, pero para eso vamos a traballar primeiro. Nada máis, o que quería decir era eso, a suspensión é o primeiro paso para logo decidir, e hoxe estamos aquí para suspender, e está claro, e eu quero deixar así claro, que se suspendemos é para reducir, non para poñernos precisamente da man dunha promotora que, por certo, xa non existe. La Lletana non existe, ahora mesmo a propiedade é da Sareb, que é o que se quedou co crédito. Gracias, Jorge. Rubén. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, por contestar a dúas cuestións, non? Primeiro, o tema da memoria selectiva. Non sei se teño memoria selectiva ou deixo de tela. Teño mala memoria, iso é certo. Pero que sí que teño a certeza é que non dixen nada que non se axustara estritamente á realidade na intervención primeira deste pleno. Segunda cuestión, claro, todos temos pasado, certamente, todos temos pasado, e o Bloque Nacionalista Galego pois tamén ten pasado con respecto a esta finca, non? Evidentemente, o Bloque Nacionalista Galego fixo unhas alegacións no seu día para que determinadas cousas que eran unha auténtica animalada desde o noso punto de vista. O proxecto inicial, claro, xa pasaron uns cantos anos, pero talaban unha carballeira centenaria. O proxecto inicial pasaba unha estrada polo medio da finca. O proxecto inicial tiña 60 e pico prazas de aparcamento no medio da finca. O proxecto inicial non tiña entrada desde o Carme de Abaixo. Todo eso foron alegacións que fixo o Bloque Nacionalista Galego no seu día e si se recolleron foi porque precisamente foi imprescindible. Que é discutible o acordo que se chegou no seu día? Pois sí, e mirado con ollos de hoxe, pois mira, eu lendo as actas, porque teño tendencia a ler eso, Dositeo Rodríguez, que era o portavoz do Partido Popular, dicía unha cousa que sinceramente eu estou de acordo co que dicía Dositeo Rodríguez. Visto hoxe, claro, visto hoxe, que dicía Dositeo Rodríguez? Non, é que era mellor comprar a finca. Claro que estou de acordo con Dositeo Rodríguez. E o Gallá, coa finca do Espiño, se pudera facer o que fixo no seu día o BNG, nese caso, gobernando co Partido Socialista, a respecto da Selva Negra. Consorcio e a golpe de talonario. Comprar a finca e a finca pública para disfrute de todos os veciños e veciñas.
sin ningún tipo de compensación a ninguén. Bueno, naquele momento non se podía facer. Foi unha mala operación? Creo que non, sinceramente. Creo que non. Gañamos todos os veciños e veciñas un espacio que é espectacular e se todos funcionáramos con un pouco máis de celeridade, hoxe teríamos funcionando tamén ese palacete. Insinuacións, Jorge, eu ninguna. Se quixera insinuar, insinuaría de outra maneira, vale? Dixen que me parecía normal, non sei se o fixo, non o fixo, e me dá igual. Que a empresa privada, oiga, presione, fixe un investimento, gastouse 3 millóns de euros, supoño que algo querrá facer, supoño que ninguén tira 3 millóns de euros polo retrete porque sí. Entón, a mí eso pareceríame absolutamente razonable, non? O único que digo é que hoxe quedo bastante máis tranquilo porque hai un parágrafo da proposta do concelleiro que a mí sí que me inducía a dúbidas. Esas dúbidas, desde logo, quedaron solucionadas agora con algo que dixeches ti, que se é así, seguramente non vai haber ningún problema, e é uso asistencial o menos agresivo posible e mantendo os criterios de tal. Pero claro, eu li aquí no terceiro parágrafo e decía: sin embargo, tanto o tempo transcurrido desde aquela proposta de John Nouvel, case 20 anos, como as pretensións amonsadas durante este tempo pola propiedade tendentes á implantación de usos máis asimilables ao de vivenda que o de residencial comunitario en sentido estricto dotacional, poñen de manifesto a obsolencia das determinacións recollidas no planeamento vixente ou, cando menos, a conveniencia de estudar a súa revisión ou reforma. Claro, a mí non é o mesmo que me digas que o edificio que estaba plantexado ten unha volumetría excesivísima e que vamos a buscar un edificio máis bonito, máis acorde co contorno e non sei que, a isto outro que pon este parágrafo. Entón, posiblemente este mal explicado, queda todo aclarado e todos están amigos, non? O único que digo é que, en fin, que eu creo que é unha finca que merece un tratamento especial. Eu, desde logo, e o grupo do Bloque Nacionalista Galego, se a proposta que se trae aquí, cando se traia, mellora pois todo o que ten que ver ca contorna desde unha perspectiva paisaxística, desde unha perspectiva de desenvolvemento sostible medioambiental e desde unha perspectiva de non perder a filosofía dos usos, dos volumes e demais, non habrá ningún problema. Nós, desde logo, que a paralización das licencias estamos de acordo nos dous casos, que a revisión no sentido que comentaba o concelleiro absolutamente de acordo no caso do Peleteiro, e o único que a literalidade da proposta que se nos entregou, pois a nós certamente nos plantexou algunha dúbida importante. Gracias, Rubén. Perdona, unha cousa, alcalde, e desde logo, se neste caso o concelleiro entendeu como unha insinuación maligna de quen fala, nada máis parecido a eso. Gracias, Rubén. Paco, segunda quenda. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, con respecto ao tema da finca de Peleteiro, non nos queda claro nese sentido, é dicir, se fala dunha reducción de volumetría, parecenos ben, gustaríanos saber se a reducción vai ser xeral. A reducción do uso comercial, insistimos, nos gustaríanos saber se os 5.000 metros cuadrados que se propoñen vai ser dabondo para a dinamización comercial do ensanche, que entendemos que é o necesario, como se fixo noutras cidades. E terceiro, claro, cando fala dun incremento para compensar de vivenda, que insisto, obviamente, a banca pois vai estar satisfeita nese sentido, se nos falta de incorporar vivenda de protección oficial, non? Pero, claro, a cuestión é en que cuantía. Porque, claro, se neses 7.000 metros cuadrados máis de vivenda o que imos ter vai ser 20 vivendas de protección oficial somente, pois a verdade é que nos entendemos que iso vai ser pouco. Polo tanto, preocúpanos o proxecto que se trae aquí no seu momento. Con respecto á finca do Espiño, pois a nosa preocupación é a mesma que se acaba de plantexar. Pois claro, cando se di efectivamente que o tempo transcorrido leva a unha implantación de usos máis asimilables ao de vivenda que o de residencial comunitario, pois claro, unha cousa é o que nos di aquí o concelleiro de Espazos Cidadáns, que está moi ben, pero claro, o que se vai aprobar ou non é este texto. E este texto, claramente na xustificación, o que pone iso. O que pone iso, non? Polo tanto, iso nos preocupanos. Son as dúas cuestións que nos preocupa. Por unha banda, que a reducción, pero nos entendemos perfectamente que se diga que neste momento non tería sentido a estrutura do edificio de Jean Nouvel,
Nos entendemos perfectamente iso, non hai ningún problema. O problema é que nesa modificación da volumetría se poida dar lugar efectivamente a desenvolvemento de vivenda libre. Iso é o que nos preocupa. E, polo tanto, esos son os dous temas que nos plantexamos de cara as dous, tanto a finca de Peleteiro como a finca do Espiño. Moitas grazas. Gracias, Paco. Teresa. Solamente dos cosas. Con la memoria selectiva me refería a los olvidos. O sea, nos acordamos de algunas cosas y nos olvidamos de que pues les condonamos la cesión del 10% en un cambio de convenio y demás. Nada más. Yo en cualquier caso sí que no tengo memoria porque no estaba y no me he leído las actas, he de decir. Pero independientemente de eso, yo vuelvo a afirmarme. Yo es que creo que no sé si estamos hablando de lo mismo, pero yo lo que voy a votar es a la suspensión de licencias y al inicio de la modificación, no al contenido de la modificación. Entonces, no entiendo tampoco las dudas. Si es otra cuestión la que se está planteando, tendríamos que retomarlo, pero creo que lo que se planteó fue lo que plantean las intervenciones es eso. Entonces nosotros a eso es a lo que vamos a votar, no a ningún contenido. El contenido lo votaremos cuando se traiga aquí, nada más. Bueno, creo que o debate está dado. A parte es positiva e a proposta tamén, que é a suspensión do planeamento de licencias en esos dos ámbitos e polo tanto logo habrá que traer a proposta na filosofía que decía Jorge, teremos posibilidade outra vez de debatilo, así que hai que votar por separados puntos, secretario. Punto 3, proposta de suspensión cautelar de licencias no ámbito da parcela finca do Espiño. Votos a favor? Unanimidade. Perdón. Votos a favor, perdón por la... Ben, abstencións. Ben, de acordo, aprobada. Aprobada con a abstención de BNG. Punto 4, proposta de suspensión cautelar de licencias no ámbito do PERI 12, antigo Colexio Manuel Peleteiro. Votos a favor? Está de sí por unanimidade. Pasaríamos logo ao punto número 5 da orde do día, que é a aprobación do Plan de Acción para as Enerxías Sostibles, PAES, que foi dictaminado en comisión informativa. Se fai defensa do mesmo. Xanduro. Ben, boas tardes a todos e todas. Presentamos, como xa fixemos na Comisión de Urbanismo, o Plan de Acción de Enerxías Sostibles PAES, que, como sabedes, ven derivado da aprobación no Pleno do Concello do 17 de marzo de 2016 da asinatura do Pacto Local de Alcaldes polo Clima. Ese pacto nos obrigaba a unha serie de compromisos, concretamente 3 principais, que era elaborar un inventario de emisións de gases de efecto invernadoiro, redactar e enviar un plan de acción para as enerxías sostibles PAES 2030 dentro dos 2 anos seguintes da aprobación da adhesión e logo redactar e enviar informes de progreso alo menos cada 2 anos a partir do envío deste PAES. Ben, como xa sabedes, pola copia que se vos remitiu do PAES, este PAES recolle ese inventario de emisións, recollendo datos tanto de propiedade municipal como dos distintas entidades estatais con responsabilidades sectoriais na área de enerxía ou estatísticas, e logo empregamos os estándares dos principios do panel intergubernamental do cambio climático para a conversión e o cálculo das emisións. Logo deste proceso, pois para o ano 2015 podemos salientar que o noso Concello emitiu á atmósfera 588.329 toneladas de CO2, máis ou menos 6,2 toneladas por habitante nese ano. Dentro deste, o sector que máis contribuiu a esas emisións é o de industria, con 37%, seguido polo sector de transportes con 28,6%, o sector residencial con 18,5%, servizos non municipais con 11% e residuos con 3,6%. Na parte municipal, pois o alumeado público e os edificios propios suman un conxunto de 1,5% do total das emisións.
Ben, nas medidas que propoñemos neste plano que sometemos a aprobación prevén que o noso Concello reduzca as súas emisións para o ano 2020 nun 20,5% e chegar ata a cifra de un 40,6% no ano 2030, tomando como base e como referencia as emisións do ano 2015. Esas medidas de mitigación contemplamos distintas porcentaxes en función dos sectores dos que falamos anteriormente e en función da súa incidencia nas emisións. Nese xeito prevemos reducir un 34% as emisións do sector do transporte no 2020 e un 39% no 2030. Logo, no sector doméstico un 28% no 2020 e un 18% no 2030 e no industrial un 18% no 2020 e un 27% no 2030. Algúnas das medidas deste PAES xa veñen recollidas no EDUSI e no propio Pacto Local da Mobilidade. Realmente a PAES o que é unha guía para mudar o consumo e a produción de enerxía no ámbito municipal, digamos, exercendo o Concello como exemplo diante da cidadanía e buscando a súa colaboración tanto dela como do sector privado con concienciación, vontade e incentivos fiscais. Dentro estas medidas que xa están en marcha ou xa están recollidas no EDUSI están, por exemplo, a licitación, o contrato de suministro de enerxía eléctrica, neste caso, que xa está axudicado un 100% de enerxías renovables, o cambio de alumeado público e tecnoloxía LED, que aparte de fondos propios do Concello, como ben saben todos os compañeros e compañeras da Corporación, temos 1.495.000 euros dunha subvención do IDAI para elaboralo. Estáse traballando na reorganización das liñas de autobuses, está o proxecto de Cole Camiños, e hai a pretensión e o plan de ir renovando progresivamente os vehículos do Parque Móvil Municipal cara a vehículos eléctricos e estamos na fase de preparación dun novo plan de xestión e tratamento de residuos sólidos urbanos que vai supoñer un cambio prácticamente total no enfoque do sistema e nos obxectivos de recollida. En cuestión económica, como podedes imaginar, unhas previsións a ano 2030 non é moi, digamos, sería demasiado incluso optimista poder facer unha proposta económica máis ou menos racional, pero sí que o que temos claro que isto non vai supoñer un gasto, digamos, a maiores, un incremento no orzamento que ten este Concello, porque a nosa proposta recolle que debemos de aproveitar e apoiarnos nos gastos correntes e investimentos que xa ten o Concello previsto no seu orzamento anual, reorientando cara a políticas públicas e de compra pública máis sostibles, verdes, ecolóxicas ou como queramos definilo. Tamén queremos aproveitar o financiamento que podamos acceder dentro do límite legal cara a investimentos que teñan un elevado impacto no camiño de acadar estes obxectivos, alumeado público, renovables en inmobles municipais, etc. Traballar as políticas públicas orientadas á normativa e máis fiscais na medida que podan apoiar e incentivar este tipo de procesos e logo ter un forte compromiso de asesoramento a tanto a cidadanía como ao sector privado, pois apoiándoos tamén na procura desa eficiencia enerxética que redunde en beneficio de todas. Eso que sometemos aquí a súa aprobación e máis nada. Grazas. Gracias, Xan. Goretti, a súa quenda. Sí, ben, boa tarde. O certo é que desde o BNG xulgamos que é prioritario urxente facer un plan como este, un plan de acción para as enerxías sustentáveis, loitar contra o cambio climático, intentar reducir as emisións de gases de efecto invernadoiro, e pensamos que aquí hai unha proposta moi detallada onde hai datos realmente de moito interese. O importante desta urxencia é, como sempre, pasar do que son os plans, dos acordos á acción, non deixar que as cousas durman nun caixón, senón ao final conseguir que se fagan, conseguir que se realicen. Desde logo nós temos unha dúbida a respecto de que isto que se poida facer prácticamente sin supoñer gasto ou compromiso orzamentario, que é tamén o que o propio concelleiro agora acaba de explicar e o que está ademais detallado tamén no propio plan. Primeiro, por un lado, porque claro, algúns dos fondos, é certo, xa se fai referencia agora, veñen da EDUSI, algúns dos
fondos, e algunhas das medidas que están aquí están orzadas con cantidades que son moi importantes, non? Se facemos a suma das cantidades que aparecen aquí, pois andamos rondando os 30 millóns de euros. Eu penso, desde logo, que o lóxico sería ter un informe de intervención. É certo que daqui ao ano 2030 non, pero polo menos nos próximos 4 anos, de que se vai facer. Se justamente un dos puntos importantes é, pois, ano 2020, como imos chegar, parece que o mínimo sería ter ese compromiso orzamentario do que pode supor, mesmo que sexa, pois, se se di non se vai a recorrer, pois, nin a ningún tipo de empréstamo, pero sí a subvencións de fondos de outras administracións, a este tipo de gasto corrente que temos a cara onde o reorientamos, non? Por un lado, desde logo, chámanos a atención que isto non leve consigo un plan deste tipo e cunha cantidade tan importantes de gastos que logo aparecen orzados e detallados na táboa, que non teña a beira un informe de intervención, non? Logo, por outro lado, o certo é que nos parece un pouco descompensado o que se fai a respecto do segundo, non, tal e como tamén acaba de indicar agora, o segundo sector realmente, non, con maior consumo de enerxía, ao final é o transporte, non, esa contribúe as emisións pois case nun 29%, e parecenos que ese espazo sería o que tería que levar un maior investimento, onde debería que facer un maior esforzo, non, en recuperar espazos públicos para peóns, para bicicletas, para transporte público, reducir o uso do vehículo privado, non? Cando, pola contra, tal e como se acaba, hai algo que xa está iniciado, hai unha partida moi forte, non? Son máis de 9 millóns de euros para cambios no alumeado público, nos edificios municipais, e é certo que esta parte suma só un 1,5% do total das emisións, así que non nos parece moi proporcional o que se está facendo, porque pensamos que hai que investir bastante máis no tema do transporte, en facer máis medidas concretas relacionadas coa mobilidade, e facendo que a cidade sexa segura, non só con sendeiros itinerarios peonís variados, senón tamén co tema de pacificación de tráfico, eliminación de barreiras, pasos de peóns elevados, non? E intentar, cando menos, traballar bastante nesta liña, non? Nese tema é certo que hai bastantes propostas que aparecen aí, pero parecennos que son insuficientes para chegar a ese obxectivo que agora mesmo dicía de reducir o tema das emisións do transporte nun 34% no ano 2020, se non entendín mal. É certo que sí que aparece un elemento tamén que está salientado, que é o de incentivar o emprego de coches eléctricos, mas hai que ter en conta que os coches eléctricos só poden ser unha alternativa sustentável cando se empreguen só nos casos necesarios e sempre que se utilicen a súa enerxía que proveña de fontes renováveis. O caso é que nestes momentos, claro, quen pode acceder a un coche eléctrico, como se pode, non sei como se vai facer para esa cuestión, digamos, a prazo tan curto, mentres que a prazo tan curto sí que nos parecía máis importante investir máis en todo o que ten que ver co tratamento dos bioresiduos. Está incluído aí a planta comarcal de compostaxe, é certo, mas ese non vai ser un proxecto inmediato. Desde logo a nós sí que nos gustaría que se acelerase todo o posible, todo o que sexa compostaxe caseira, comunitaria, todo o que fose tratamento in situ dos bioresiduos, con algo de implantación rápida e de que faga un efecto o máis inmediato posible. De todas as maneiras, sendo, xa digo, satisfactorio que haxa un plan deste tipo, sendo importante para o Concello de Santiago, que debe ser un referente en temas de loita contra o cambio climático, sendo iso relevante para nós, o que queríamos deixar en riba da mesa, que nos preocupa esta cuestión das consideracións económicas. Ademais, está sinalado que esta proposta non supón ningún gasto ou compromiso orzamentario. Parécenos que así é difícil saber se se vai levar a cabo, en que ritmos, en que plan, aínda sabendo iso da vontade do concelleiro ao respecto. Gustaríanos que houvese ese compromiso, que estivese plasmado tamén nun informe por parte de intervención económico que garantise que se levase a cabo, e que aí, daquela, o lógico sería que houvese un compromiso do conxunto da corporación a este respecto. Moitas gracias, Goretti. Paco. Gracias, señor alcalde. Novamente, boa tarde. Bueno, o Grupo Municipal Socialista está de acordo non soamente
a aprobación dun plan de acción para as enerxías sostibles, sino que nos entendemos que Santiago ten que ir máis longe incluso. É dicir, non soamente debemos facer un plan, aplicar o plan, leválo adiante para a mellora da calidade de vida dos veciños e das veciñas da nosa cidade, senón que, tanto o noso concello, senón que tamén Santiago de Compostela é a capital de Galicia e, polo tanto, ten que ser un referente na loita contra o cambio climático. Polo tanto, nese sentido concordamos plenamente, tamén aparece no noso programa electoral das municipais de 2015. O que sí que nos preocupa é que atopámonos diante dunha tautoloxía, é dicir, non existe un informe de intervención porque afirmamos que non existe compromiso orzamentario, pero non se sustenta en ningún informe a non necesidade dun compromiso orzamentario. Ese é o problema co que nos atopamos. E iso é o que hai de alguna maneira que aclarir, porque eu entendo calquera dos dous informes. Un informe de intervención porque hai compromiso orzamentario ou un informe de economía que demostre que non hai compromiso orzamentario e, polo tanto, non sexa necesario o informe de intervención, non soamente a declaración, neste caso, do Concelleiro de Medio Ambiente. Moitas grazas. Gracias, Paco. Agustín. Sí, moitas grazas, boas tardes. Creo que non admite debate que estamos ante unha planificación necesaria, polo tanto, imprescindible para calquera concello, por suposto, para a capital de Galicia, para Santiago de Compostela. Pero, obviamente, temos que entrar no fondo e temos que analizar a documentación. A verdade é que nós, que temos analizado o documento en profundidade, como é a nosa obriga, valoramos que o documento, por desgraza, é un documento, falando claro, mal redactado, con datos estadísticos xenéricos, sin concrecións, prácticamente ausente de calquera tipo de concreción, sin datos concretos da nosa cidade, sorprendentemente, un documento que dá a sensación de que obedece a un modelo. Faltan estudos e traballos de campo da nosa cidade, o propio documento o recoñece. Faltan datos, o digo a efectos anecdóticos, por exemplo, na páxina 31 recoñece que non foi posible incluir datos sobre produción de enerxía ou sobre pequenos produtores. Non sei, a verdade é que non teño dato agora mesmo, pero non sei se, por exemplo, a papelera de Brandía, se Finsa, se o resto das industrias que temos no noso polígono poderían ter suministrado datos de posibles producións de enerxía que existan nesas instalacións. A verdade é que tamén falo de memoria, creo que, por decir unha instalación que todos coñecemos, o Corte Inglés, ten un sistema de coxeneración que é un exemplo na cidade en toda Galicia. Eso non aparece no documento. A verdade é que o documento está cheo de extrapolacións. Imos ao máis importante. Por unha banda, na propia proposta, o señor concelleiro sinala nun plan cun horizonte ata 2030 unha estimación económica honesta non pode ser máis que unha aproximación á realidade do verdadeiro custo final de implementación, punto. Polo tanto, esta proposta de PAES 2030 non supón gasto ou compromiso orzamentario. Esa afirmación é radical do señor concelleiro, pero logo despois é sorprendente que o documento entre as páxinas 32 e 51 inclúe accións e orzamentos concretos cunha valoración concreta. Donde está o informe de intervención que acredite a disponibilidade dos 51,8 millóns de euros que suman todas esas accións? Si están previsto no orzamento do Concello, a interventora debería de acreditar iso. E máis, se non está previsto no orzamento do Concello, posto que ata o 2030 é un prazo excesivamente longo, o normal sería que houbera un informe económico-financeiro. Hai eco, non sei por qué. É un pouco... É que é un pouco incómodo agora. O normal sería que houbera un informe económico-financeiro que justificara que dentro das accións previstas nas diferentes liñas financeiras o orzamento... Perdón, Agustín. Luís, podese baixar un pouquiño o seu micro? Dende aí, non? É que distorsiona un pouco. No, silenciarte, Agustín. Bueno,
A verdade é que é algo incómodo, porque teño un retorno, pero bueno, tentarei rematar. Creo que hai accións lóxicas, hai accións correctas, tamén é certo que hai accións que nos cuestionamos, xornadas e obradoiros de dubidosa utilidade na nosa opinión. Por certo, non aparecen indicadores, creo que un documento desta natureza debería conter indicadores. Votamos en falta, non sei se existiu unha implicación da Xunta de Galicia, como administración tamén con competencias concorrentes en materia de medio ambiente, polo tanto, nos a verdade é que non podemos apoiar un documento que creemos que é francamente insuficiente, por non decir deficiente, un documento mal confeccionado, con erros clamorosos. Por exemplo, por decir unha anécdota, fala en varias páxinas da Deputación da Coruña cando debería de falar da provincia da Coruña. Supoño que será un corta e pega. Xa sei que estou falando de cuestións terrenais, de cuestións procedimentais. Compostela Aberta normalmente está máis no espiritual laico, pero no espiritual. Pero para facer política, créanme que o digo no mellor dos tonos, hai que ler. Se alguén leu este documento, a verdade é que ten algo de culpa, e se non foi leído, pois a verdade é que máis culpa todavía. Hai que facer correccións, hai que falar e consensuar. Este documento non foi falado ni consensuado, alo menos con este grupo. E, sinceramente, creo que o lóxico, o razonable nun documento desta importancia sería retirar o documento, facer unha memoria económico-financeira, mellorar esas cuestións que, na nosa opinión, son mellorables, tentar consensuar un documento que concite o apoio unánime da corporación e traer ese documento nas debidas condicións a este pleno. Moitas gracias e máis nada. Sándoro, segunda quenda. Ben, primeiro lugar, sobre o informe de intervención 1, que vexo que é unha das máximas preocupacións nesta sala, eu creo que se pode entender perfectamente que o plan poda dicir que cambiar todas as luminarias do Concello por LED custaría 7 millóns de euros como obxectivo, e ten o Concello unha partida de 7 millóns de euros para acometer iso. Evidentemente, en cada orzamento anual non, porque é un plan a 2030, según vayan habendo disponibilidades orzamentarias de aquí ao 2030, se poderán ir usando ou non usando partidas para chegar a ese objetivo, pero que realmente non ten nada que informar intervención a un plan deste tipo. Podemos discutir que decir se son máis acaídas ou debían ser máis ambiciosas unhas propostas e outras. Hombre, eu non entendo moi ben que diga o señor Agustín Hernández que este documento non se consensuou. Se non se consensuou, porque non había vontade de consenso. Vostedes recibiron o documento, todos os grupos recibiron o documento con un tempo máis que razonable para facer achegas, e esperábamos esas achegas. Non veu ningunha, levámoslo logo á comisión, tampouco hubo ningunha achega, houve simplemente reserva de votos. Eu acusar a alguén de non querer consensuar se non hai ninguna proposta para incorporar ese documento, pois un pouco un esgrima verbal que non ten, a verdad, ningún sentido. Evidentemente o tema de transporte, digo polos compañeros do BNG, é moi importante neste sentido, pero aquí este plan de acción do país está máis directamente vinculado en canto a accións á capacidade do Concello de xestionar os seus propios servicios para chegar a ese país e de incentivar a cidadanía, pero as ferramentas que teñamos nós son prácticamente todas de fiscalidade verde para poder potenciar, a parte de facilitar evidentemente medios alternativos de transporte automóvil privado. A única ferramenta que temos é a fiscalidade coñecida como verde ou como queirades chamar para poder promover ese tipo de accións. Pero insisto, no que máis dúbidas ofrece a necesidade ou non dun informe de intervención, creo que se está manexando cifras orientativos nun período pois de 13 anos, que cada acción e cada gasto que se desenvolva neste proxecto terá que ir acompañado do seu informe correspondente, do seu expediente correspondente, como van todos, pero un informe global sobre algo que aínda non se sabe nin cando se vai a gastar, pois un pouco un exercicio relativamente absurdo. Gracias. Gracias, Sam. Goretti. Sí. A ver,
claro que se é unha declaración de intencións, entón valería. Se é un plan de acción, eu insisto nalgo que aquí xa foi dito, xa foi reiterado. É certo que logo despois en cada unha das medidas que se van propondo aparece unha temporización, aparecen os anos e aparece o orzamento. En moitos dos casos o orzamento por ano. Hai outras que aparecen máis vagas, dicindo que xa se mirará, que xa se estudará ou así, pero hai algunhas que aparecen, moitas delas. Daquela, eu xa digo, igual non ten sentido un informe de intervención de aquí ao ano 2030, pero cando menos un plan cuatrienal dicindo, pois nos próximos 4 anos o que se vai facendo por unha cuestión tamén de prioridade. Debería de haber unha escolla de prioridade política de cales destas cuestións decidimos que son máis urxentes e que abordamos con carácter inmediato, e esas son as que nos vai facer reducir. Senón, segundo se vai decidindo, segundo se vai facendo, ao final pode acabar parecendo un brinde ao sol, pois dependendo de como iremos facendo. O lóxico sería que houvese un compromiso. Nos decimos, se a cuestión é pois acreditar no que significa isto como espírito, como plan, como guía, pois por suposto, e ademais creemos que a liña que aparece aí é unha liña correcta, pero para nós falta priorización, faltaría decir dentro desa priorización económicamente o que vai supor polo menos nos próximos 4 anos, que vai supor, e que haxa un informe a ese respecto. A nos parecíanos o máis lóxico para polo menos consolidar que isto non quedase, pois como pasa moitas veces, en papel mollado, que acabase sendo algo que nos unise, que nos fixese que todo o mundo nos tivésemos que comprometer co que aparece. Gracias, Goretti. Paco. Si, non, moi brevemente, simplemente xa tendo en conta que a propia Lei de Facendas Locais fala de que se debe incorporar aos orzamentos un plan de investimentos cuatrienal, pois nós entendemos que sí, que a lo menos debería de estar ese informe de intervención, a lo menos para ese plan cuatrienal, que en calqueira caso debería de estar incorporado aos orzamentos. Gracias, Paco. Agustín. Sí, moi brevemente. 18 páxinas do documento definen e cuantifican orzamentos concretos. Nos, obviamente, podemos entender que vostedes consideren que non é necesario ou que é imposible obter un informe de intervención ao respecto dese investimento de máis de 50 millóns de euros, pero que de todo xeito resulta absolutamente razoable é pedir un informe económico-financeiro que xustifique a forma ou a previsión que ten este goberno de acadar eses fondos. O que me parece absolutamente injustificable é que eso estea resolto cun apartado firmado por o señor concelleiro que din que non supón gasto ou compromiso orzamentario, porque eso significa que pode vostede coller esas 18 follas e tirarlas a papeleira. E eso creemos que non é serio. E, por tanto, por iso, volvemos a pedir a retirada deste documento e tentar atopar o necesario consenso. Moitas gracias e máis nada. Bueno, non se quedan quendas. Non imos a retirar o documento e despois do pronunciamento da corporación pois tomaremos a decisión que corresponda. Pedimos a someter a votación, señor secretario, a proposta. Votos a favor deste punto 5, aprobación do plan de acción para as enerxías sostibles PAES. Votos a favor. Compostela Aberta e BNG. Votos en contra. Ningún. Abstencións. PP e PSDG-PSOE. O punto queda aprobado, por suposto. Pasaríamos logo ao punto 6 da orde do día, que é a aprobación inicial da proposta de asunción directa da xestión do servicio de obra e guindastre a través da Sociedade Mercantil Municipal TUSA. Os en xunta de portavoces acordamos aumentar os tempos de intervención e dar un máximo de 15 minutos para a primeira e 7 para a segunda. Me comentaba Rubén ahora a entrada de que acumuláramos o tempo, quero decir, que sumáramos todos os minutos no minutero e que logo vos... Sí, os 22 minutos famosos. Bueno, ti decías máis, 25 decías. Vamos a deixar de momento en 22 e logo somos flexibles, non vai a ser o demo que se nos vaya das más, porque das un brazo e comencha o corpo inteiro. Pero si hubo, perdón, señoría, hubo unha corrección esta mañá. Sí. Sí. Si hubo unha corrección porque se detectou na comisión informativa que se saltaran uns párrafos. A corrección é para facer coincidir exactamente o dictamen da comisión coa proposta que fixera a alcaldía. Mandouse esta mañá aos grupos políticos. Bueno, pois imos a comenzar ca defensa. En primeira quenda vai facer a
a defensa da proposta Jorge Duarte ou a seguir a actuar na segunda quenda. Así que, Jorge, do quenda. Boas tardes de novo a todos e a todas. Creo que para empezar a debatir este punto é fundamental ter moi claro de que vimos a falar. Hoxe traemos a aprobación inicial da proposta de asunción directa á xestión do servicio de Oreguindastre a través da Sociedade Mercantil TUSA. No expediente consta a memoria técnica exixida polo artigo 85.2 da Lei de Bases do Réxime Local, que hai que levar a pleno para a súa toma en consideración, aprobación inicial e subseguinte exposición pública segundo o procedimento regulado no citado artigo e no 309 da Lei de Administración Local. Por lo tanto, resumo, o que traemos é aprobación inicial e toma en consideración da memoria técnica elaborada pola Comisión de Estudio constituída en cumprimento do acordo plenario do 15 do 12. Segundo punto sería expoñer ao público o expediente durante un prazo de 30 días naturais contado desde que se publica o anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña coa finalidade de que as persoas e as entidades interesadas poidan presentar as suxestións e reclamacións que xulguen oportunos. E punto terceiro, a decisión definitiva sobre a resolución das suxestións e reclamacións e, de ser o caso, sobre a asunción da xestión directa dos servicios de Oreguindastre a través de TUSA, adoptarase tras a resolución que dito xulgado no incidente de execución de sentencia aludido no antecedente 9 en coherencia co seu contido. Explico, vou intentar non ser demasiado prolixo nos antecedentes, pero sí contar algunhas cousas. Hai unha primeira sentencia do Tribunal Superior de Justicia do 24 de 9 de 2015 que anula o contrato de setes a Parqui. A partir de aí, o informe de asesoría xurídica nos di que unha vez que está executado máis nun 50%, que poderemos estudar cal é o sistema de xestión necesario, e tamén nos di que podemos prorrogar, por ser un servicio esencial para a mobilidade da cidade, o servicio que está prestando en aquel momento os setes a Parque. Esta prórroga deste servicio esténdese ata a actualidade, e para ese goberno sempre foi prioritario intentar buscar unha solución no prazo máis corto posible, pero sempre con toda a seguridade xurídica que estimamos que un caso desta delicadeza exixe e é necesaria. Houve distintos pasos. O 30 do 10 do 2015, como decía, se expoñía isto de que o 50% do contrato estaba vencido, que, polo tanto, sendo necesario manter o servicio de hora para garantir ese servicio de mobilidade, que se facía posible e necesario a prórroga. Os seguintes pasos foron que o Consello de Administración da Empresa Municipal TUSA, na reunión do 11 do 1 de 2016, propuso a Xunta Xeral a modificar os seus estatutos para poder prestar o servicio de xestión de Oreguindastre. No mes de maio de 2016 recibimos a auditoría de liquidación do contrato feita por unha auditora externa, pola empresa Faura Casas. O 20 do 5 de 2016 se lle encomendou a TUSA un estudio da viabilidade da encomenda de xestión directa dos anteditos servizos. Esta encomenda de xestión presentouse o 5 de 9 de 2016, documento que foi aprobado polo Consello de Administración da entidade TUSA o 8 de 9 de 2016, e posteriormente, unha vez que temos o informe por parte de TUSA de que sería viable, o que se decide é iniciar o proceso de remunicipalización a través dos pasos que nos di a lei. Por lo tanto, no mes de decembro, como decíamos, se trouxo a decisión de iniciar o procedimento co nombramento dunha comisión asesora para que elaborase unha memoria referente aos aspectos sociais, xurídicos, técnicos e financeiros das actividades de que se trate, en a que se determinará a forma de xestión entre as previstas pola lei, así como os casos nos que deberá cesar a actividade. Ese era o punto B. Os estamos no apartado C, que sería a toma en consideración por parte do Pleno da antedita memoria e a súa exposición ao público. Como decía, o 15 do 12 aprobouse esa creación da comisión. A comisión técnica constitúese o día
26 do 12 de 2016 e reunirse os días 23 do 3 de 2016 e 7 do 4 de 2016, sesións nas que se debateron diversos borradores da memoria e os documentos e informes que se incorporaron a ela, así como as suxestións e alegacións que formularon os asistentes. Os traballos da redacción da memoria deronse por rematado na reunión do 10 do 4 de 2017 co resultado que consta na propia memoria. O documento da memoria son estes 2 tomos que incorporan máis de 24 anexos na súa redacción. Con eso chegamos a este punto de presentación da toma en consideración. A min gustaríame facer unha pequena exposición, porque como todos os membros deste pleno saben, distintos servicios deste Concello levan traballando arreo desde o 2015 para procurar unha solución o máis áxil posible e satisfactoria con toda a seguridade xurídica para este tema da nulidade do contrato. Como decía, para iso realizouse unha ampla memoria onde sen ningún tipo de enconcertamentos nin condicionamentos iniciais analizáronse os distintos modelos de xestión enumerados no artigo 85.2 da Lei Reguladora de Bases de Réxime Local, sen olvidar en ningún momento que a lei recoñece ás corporacións locais o dereito a elixir a forma de prestación dos servicios públicos que prestan aos cidadáns que a condición de que elixan a forma máis eficiente e sustentable. Polo que, para dar cumprimento a este mandato, analizáronse as distintas opcións que a legislación recoñece desde o punto de vista xurídico, económico e técnico. O que pretendemos é recuperar o dereito dos concellos, que é a administración máis próxima ao pobo, a xestionar os servizos que ten que darlle aos seus cidadáns. E que non debemos esquecer que precisamente ante os cidadáns ante quen debemos responder con esta prestación eficiente dos servizos. Tampouco debemos obviar que a elección dos modelos de xestión están directamente relacionados ca definición de obxectivos e características dos servizos públicos que queremos, e que vai en función da dimensión e a complexidade dos mesmos. Polo tanto, todo o traballo que recolle esta memoria trata de acreditar mediante xustificación xurídica, técnica e económica que modelo de xestión deberíamos utilizar desde a entidade local para a prestación dos servicios públicos de hora e guindastre, buscando sempre a opción máis ventaxosa para a administración e para os usuarios dos servicios, de forma que poidamos contribuir a un menor gasto público e tamén ao logro da obrigada sostibilidade dos servicios municipais. Como se ten comentado en numerosas ocasións, estamos tratando dun tema que a priori non presenta unha solución pacífica, mas a pesar diso, sempre buscamos a maior garantía xurídica, económica e técnica, recollendo e transparentando todos os informes realizados no último ano e medio por parte dos traballadores públicos deste Concello, momento que gustaríame agradecerlles públicamente ahora o traballo feito que está recopilado nesta memoria a todos aqueles traballadores do Concello que participaron no mesmo. Creo que igual non procede ahora analizar dito traballo polo miúdo, dado que consta que todos o teñen analizado, pero sí que me gustaría expoñer brevemente varias das conclusións deste documento de traballo que justifican claramente por que este goberno trae a pleno a asunción da xestión directa do servicio de hora e guindastre. Dende un punto de vista xurídico, vimos que as opcións de xestión directa por un organismo local, por un organismo autónomo local ou unha entidade pública empresarial local non eran factibles porque estes organismos non están constituídos e en caso de intentar inicialo sería un proceso longo. Dadas as hipótesis estimadas na memoria ao respecto, a xestión directa decántase pola modalidade de xestión mediante sociedade municipal, mediante a sociedade municipal TUSA. Como decía, habría opción de xestión directa polo Concello, xestión directa a través do organismo autónomo local ou entidade pública empresarial ou a través de xestión
mediante unha sociedade municipal que, tal e como se explica por temas de persoal e por temas de constitución dos outros dos organismos, parecen que o máis acaído neste caso é a través da xestión municipal, mercantil municipal TUSA. Dende un punto de vista técnico, a priori, a organización do servizo sería bastante similar entre o que pode prestar unha empresa concesionaria ou o que pode prestar TUSA. Mas, sin embargo, o feito de que faga a xestión TUSA na xestión dos servizos por parte dela permite que esta sociedade municipal poida estudar e xestionar o servicio dentro dun plan conxunto de mobilidade da cidade, aproveitando os anos de experiencia e a colaboración directa que xa ten con distintos departamentos municipais. Este plus de xestión directa por TUSA non se dá na xestión privada, na que as relacións do Concello se regulan pola Lei de Contratos do Estado por un prego de condicións aprobados ao efecto, polo que calquera modificación no servizo, nesta concesión, estaría limitada pola norma e os pregos, unha situación na que vimos sufrindo ao longo deste tempo con distintas empresas concesionarias a dificultade e incluso a problemática xurídica que a veces se dá cando se queren introducir diversas modificacións. Dende un punto de vista económico, analizouse a xestión directa pola sociedade mercantil local con capital social de titularidade pública e a xestión indirecta a través de concesión. En resumo, a suízo do recollido no documento de traballo realizado, a proposta de xestión dos servizos públicos de hora e guindastre, a máis sostible e eficiente sería a de xestión directa mediante sociedade mercantil local TUSA. Haberá que decir que a sociedade mercantil local TUSA ten un único accionista que é o Concello, polo cal é o Concello o que ten que responder e tamén ao ordenamento xurídico é o Concello que ten que responder nos temas en que son de aplicación normativa jurisdiccional, orzamentaria, contable, de control financeiro, de control de eficacia e de contratación do sector público, quedando exposta ao ordenamento xurídico privado no resto das materias. Como decíamos, a oportunidade de que a xestión directa por parte de TUSA que podamos facer a xestión directa por parte de TUSA terá unha ventaxa claramente satisfactoria para os cidadáns da nosa cidade. Pode permitirnos facer unha política común de xestión do espacio público, unha xestión directa que nos permitirá, ademais, coordinar todas as políticas de mobilidade, de aparcamentos en superficies, soterrados, de transporte público, e ademais permitirános, sendo desde unha administración como TUSA, tamén intervir con bonificacións para os cidadáns e con distintas accións que terán que ir graduando ou modificándose ao longo do tempo. A flexibilidade que nos aporta a xestión de TUSA será algo que revertirá no beneficio dos cidadáns porque permitirá facer máis moldeable esa xestión. Por lo tanto, hoxe quero deixalo moi claro. Traemos para aprobación inicial este documento. Entendemos que este documento está feito con todo rigor, examinando tal e como di a lei as distintas variantes, o que este goberno municipal non vai renunciar é a cumprir co seu programa electoral e que alá, cando sexa posible, donde sexa a xestión directa o máis eficiente, o máis ventaxoso para os cidadáns, intentará leválo adiante. Para iso estamos hoxe aquí, para facer a aprobación inicial desta memoria técnica que justifica a xestión por parte da entidade mercantil municipal TUSA. Esta aprobación inicial, como decíamos, quedará exposta a exposición pública durante o prazo de un mes e só despois, tendo en conta estos informes e cal sexa tamén a situación xurídica de execución de sentencia que plantexa a unha das empresas concurrentes, poderemos decir se asumimos ou non definitivamente agora.
hoxe damos un paso definitivo para expoñer a ese proceso de alegacións, pero quedará sempre condicionado a unha aprobación definitiva polo Pleno. Moitas gracias, Jorge. Rubén, quedarían 7 minutos. Perdíme un pouco. Moitas grazas, señor alcalde. Hoxe este pleno aborda un debate importante do que levamos falando aproximadamente ano e medio e o que de xeito coloquial nos temos referido todos e todas como remunicipalización da hora e do indastre. Antes de entrar no fondo do asunto, gustaríanos facer dúas aclaracións previas. En primeiro lugar, unha aclaración conceptual non menor. Realmente non estamos a falar dunha remunicipalización. Para que así fose, un servicio público debería previamente deixar de ser municipal, cousa que nunca aconteceu cos servicios da hora e do guindastre, que foron, son e serán municipais. Realmente do que estamos a falar é de pasar a xestión indirecta a través dunha empresa privada dun servicio municipal a unha xestión do mesmo servicio a través dunha empresa pública municipal, sí, pero empresa, onde, entre outras cousas, as condicións laborais e salariais da plantilla son moi diferentes das que ten o personal municipal. En segundo lugar, quixéramos aclarar o alcance real do debate e da decisión que imos tomar hoxe. O noso grupo é bastante escéptico a respecto da utilidade práctica que vai a ter no futuro este pleno, dado que vamos a facer unha aprobación inicial, como acaba de resaltar o concelleiro, condicionada da toma en consideración desta memoria. Mais alá do evidente interese por parte do grupo que sustenta o goberno de coñecer a posición dos diferentes grupos sobre este tema, pois o tempo dará ou quitará razóns a respecto da utilidade do que hoxe vamos a discutir e vamos a aprobar neste pleno. Para nós, como o BNG, hai dúas preguntas claves en todo este proceso. Está o BNG a favor de que o servicio da hora e do guindastre estea xestionado directamente polo Concello ou pola empresa pública TUSA en vez de a través dunha concesión cunha empresa privada? A resposta é clara, sí, repito, sí. O BNG está a favor da xestión directa por parte do Concello deste e de calquera servicio da súa competencia. Creo o BNG que o goberno municipal fixo ben as xestións para poder concretar esa función directa? Pois a resposta é igualmente clara, non. A posición política do noso grupo ao respecto de todo este proceso foi clara e coherente entre os nosos principios ideolóxicos e a nosa actuación práctica. En primeiro termo, parabenizando o grupo de goberno no momento que fixeron pública a súa intención. Decisión, desde o noso punto de vista, valente e acertada, con independencia de que para nós ter que recuperar servicios externalizados, este non sería nin dos máis urxentes nin dos máis importantes. En segundo lugar, e a pesar dos múltiples aspectos melloráveis, como así puxemos de manifesto, votamos a favor da memoria sobre a viabilidade de xestión directa no propio Consello de Administración de TUSA, o que permitiu non bloquear o proceso e posibilitar que se abordase ese tema no pleno municipal. Sen o voto favorable do BNG aquel día, este proceso nin tería comezado. En terceiro lugar, votamos favorablemente no pleno do 15 de decembro do ano pasado o inicio formal do proceso e a constitución da Comisión Técnica encargada de elaborar a memoria justificativa, paso igualmente imprescindível para a remunicipalización de calquera servicio. E en cuarto lugar, e a pesar de non estar de acordo nin co funcionamento, nin con varios aspectos relevantes recollidos na memoria da Comisión Técnica, decidimos non votar en contra do seu dictamen para non bloquear os traballos desa comisión e facilitar así a posibilidade de que este debate se pudera sustanciar no ámbito do pleno municipal. Por lo tanto, o Bloque Nacionalista Galego está a favor da municipalización, ou mellor dito, da xestión polo Concello directamente con persoal e medios propios da hora e do guindastre e de calquera servicio externalizado que sexa posible recuperar para a xestión directa. Por que está o BNG a favor da xestión directa deste servicio? Pois ben, a nosa é unha opción claramente ideolóxica e de fondo. O tempo ten demostrado que os servicios públicos non teñen por que ser ni máis baratos, ni máis eficientes, nin máis eficaces, nin mellores
polo feito de ser executados por empresas privadas. Incluso en determinadas circunstancias, organismos tan pouco sospeitosos de estar escorados cara á esquerda como o Tribunal de Contas teñen demostrado como a xestión directa é máis eficiente e sostível que a indirecta. Pola contra, son nestas externalizacións, entre aspas, onde se teñen detectado gran número de irregularidades, corruptelas e corrupción, así como múltiples ineficiencias e disfuncións na súa execución. Entre outras cousas, porque os mecanismos de control real son moito menores e porque a natureza mercantil das sociedades levas a maximizar o beneficio industrial en vez de maximizar a calidade do servicio prestado. Con isto non facemos ni moito menos unha criminalización indiscriminada da empresa privada. Existen casos de empresas escrupulosas no cumprimento dos contratos e que realizan un traballo excelente. Mais o que se cuestiona aquí non é o traballo concreto dunha empresa, senón a natureza da relación contractual. E nese sentido, desde o BNG, creemos que as administracións públicas deben garantir a prestación dos servicios públicos e que o mellor xeito de prestar os servicios públicos é desde o público. Ademais, unha empresa pública, a diferencia dunha privada, non reparte, ou non debera repartir, dividendos entre os seus socios e accionistas, e de facelo sería para o propio Concello. Con que o que non está de acordo neste proceso o BNG? Pois con 4 cousas. En primeiro lugar, con misturar a pretendida municipalización co cumprimento dunha sentencia que declaraba nulo o contrato da actual concesionaria. En segundo lugar, con non abordar modelos alternativos de xestión e decantarse por manter exactamente o mesmo modelo que existía, ca única diferencia de que o personal dependería da empresa Tusa en vez dunha empresa de capital privado. En terceiro lugar, por non ter falado cos traballadores implicados ata a reta final do proceso. E en cuarto lugar, por facer, desde o noso punto de vista, con pouco rigor, partes importantes da memoria técnica. Con respecto á sentenza judicial, pois decir co 24 de setembro de 2015, a Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza anulaba a adxudicación á empresa Setesa Parque do contrato da hora e do guindastre. En concreto, polo incumprimento da cláusula 10.7 do prego de prescricións técnicas tocante a disposición dunhas instalacións para o depósito de automóviles cunha superficie de 3.000 metros cuadrados no radio dun kilómetro do núcleo urbano de Santiago. Nesa sentenza, o xulgado exculpaba de calquera responsabilidade o goberno municipal e a mesa de contratación e explicitaba que a única responsável era a empresa por ter actuado con mala fe. Que foi o que fixo o goberno de Compostela Aberta? Bueno, pois o que fixo foi asenar até 5 prórrogas con esa empresa a que o xulgado declaraba nulo o seu contrato. E poño entre aspas o de prórroga porque formalmente nin son prórrogas porque o contrato está anulado. A primeira delas en outubro de 2015, a segunda delas en xuño de 2016, a terceira delas en xullo de 2016, a cuarta delas en outubro de 2016 e a quinta hai tan só uns días en abril de 2017. Para facelo, amparábanse en que cumprían a sentencia mediante unha remunicipalización e que, mentras esta non se materializaba, o servicio debía continuar prestándose para, abro aspas, evitar graves perxuicios aos intereses públicos, pecho aspas, aínda que o fixera fora de contrato despois de telo declarado nulo. O noso grupo podería aceptar esta xustificación para o caso do guindastre e sempre por un tempo limitado, mas non para o caso da hora e moito menos durante un ano e medio. Mírese por onde se mire, o servicio da hora non é un servizo vital para o Concello nin para a veciñanza. E non é que o diga só o BNG, senón que foi o criterio empregado, por exemplo, polo Concello de Lugo, por un exemplo bastante próximo xeográficamente e temporalmente. E, por certo, a veciñanza de Lugo está encantada sen hora e eu estou convencido que a de Santiago tamén o estaría. Pero, en calquera caso, un caso curioso de como cumprir unha sentencia. Un xulgado dillo ao Concello de Santiago que a actual empresa está prestando o servicio ilegítimamente e o Concello que responde prorrogando até en 5 ocasións a esa mesma empresa. E non só ata finalizar o contrato, senón que se lle recompensa con meses extra. Febreiro, extra, marzo, extra, abril, maio e saberemos cantos máis. Isto, evidentemente, é posible que teña consecuencias. O goberno municipal, desde o noso punto de vista, incurriu nunha grave irresponsabilidade ao non executar esa sentenza cando tivo coñecemento dela xa en setembro de 2015. Daquela, o BNG se advertía que era un erro misturar a execución dunha sentencia co intento de remunicipalizar un servicio, que eran cousas distintas, que non tiña nada que ver e que había que abordar de xeito diferente e independente, e que o primeiro que tiña que facer o Concello, sen dilación, era dar cumprimento á sentenza.
Como había que cumplila? Pois, o noso entender era bastante claro. Unha vez que o xulgado declaraba nula a adxudicación a esa empresa, o que procedería é retrotraer o proceso á mesa de contratación de valoración das ofertas presentadas, excluir a empresa Setes Aparqui, polos motivos que sinala a sentencia judicial, e realizar a proposta de seguinte empresa con mellor puntuación e que cumplira cos requisitos exixidos nos pregos, e a partir de aí que a Xunta de Goberno adxudicase de novo. Isto, se existise vontade, poderíase facer en menos de 2 semanas e en ningún momento se poría en perigo a plantilla como se ten dito, xa que a nova concesionaria tería a obriga de subrogar o 100% dos actuais traballadores e traballadoras. Unha vez feito isto, o Goberno municipal o que podería sería iniciar o proceso de remunicipalización sin esta espada de Damocles e con todas as garantías de que non podría ser paralizado por incumprimento da sentencia. E reparen nunha cousa, estaríamos case ou sin case nos mesmos prazos que estamos hoxe, falando do mesmo, pero con máis garantías de que saís adiante. Esa decisión, desde o noso punto de vista totalmente errónea, posiblemente teña colocado este proceso de remunicipalización nun calexón sin saída. Por qué? Porque agora é posible que un xulgado poida obrigar a este Concello a unha destas dúas cousas, e poden elixir vostedes cal é Guatemala e cal é Guatepeor. Indemnizar en concepto de lucro cesante a empresa doal en varios centos de miles de euros por un traballo que non realizou, ou ter que otorgarlle á empresa doal o servicio da hora e guindastre pos vindeiros anos e, polo tanto, olvidarse desta remunicipalización. Oxalá, eu digo de verdade, que esteamos trabucados, que non se dea ningún deses escenarios e que dentro de moi pouquiño tempo vostedes nos convoquen o pleno de aprobación definitiva desta asunción directa de hora e guindastre. E en breve, en calquera caso, pois sairemos de dúbidas. En segundo lugar, o que nos parece tamén incorrecto é que non se abordara un modelo de xestión diferente. Esta era a ocasión ideal non só para dar un debate e efectuar a asunción directa dun servicio externalizado, sino para analizar e modificar o propio servicio. Lamentamos que ni se chegara a analizar a posibilidade dun modelo de xestión alternativo, como, por exemplo, que implementou o BNG en Pontevedra, onde agora é gratuita. O BNG partía dunha premisa que vostedes non compartían, e é que o mellor xeito de remunicipalizar agora é suprimíndoa. Así, desde o noso punto de vista, non vai a supor ningún beneficio práctico para os veciños e veciños. Pola contra, a memoria económica sí que hai indicios de posíveis cambios non precisamente a mellor, tanto no referido ás tarifas como ao referido á implantación de novas zonas de hora en barrios onde ata agora mesmo non hai. Ese cambio de modelo de hora debería de entroncar, desde o noso punto de vista, cun novo xeito de entender a mobilidade e os espazos públicos, que estou convencido que o concelleiro comparte, e sempre no camiño de facer unha cidade de maior escala humana e calidade de vida. En terceiro lugar, tampouco nos pareceu correcto que se deixara para o tramo final a interlocución cos traballadores e que se tardara máis dun ano en ter a primeira reunión cos traballadores. E incluso preocúpanos que se pudera ter realizado alteracións significativas e ou pouco éticas na plantilla do actual servicio desde que se tomou coñecemento da intención de remunicipalización do servicio. E tamén nos gustaría saber se o Grupo de Goberno ten realizado algunha comprobación ao respecto. E, por último, facer o proceso técnico con rigor. Desde o noso punto de vista, non se cumpriu unha das formalidades de deixar claro que é máis eficiente e sostível TUSA que facelo a través dos outros modos de xestión que di a normativa local. Non sabemos se a memoria opta porque os ingresos recadados directamente pola hora e a grúa vayan a constituir ingresos da sociedade TUSA ou van ser de xeito indirecto coa entrada primeiro nas arcas do Concello e retribución posterior á empresa TUSA. E isto é crucial, xa que no primeiro caso estamos ante unha xestión directa pola sociedade TUSA e, polo tanto, os traballadores e os activos estarán na empresa, mentras que no segundo caso é moi dubidoso que os traballadores e traballadoras ao final non pasen a ser do Concello e non de TUSA, cousa que non está avaliado na memoria económica. Pártese de que os parquímetros son do Concello, porén o informe do secretario di que son da empresa a tenor dos informes do servicio de contratación, posición que nos compartimos. Non se contempla que TUSA ten que ter beneficio, maior ou menor, pero non pode prestar o servicio a custe, xa que é unha sociedade mercantil. Pública sí, pero mercantil, ten que ter beneficio industrial.
Desde o noso punto de vista, a valoración que se establece na memoria económica do software necesario para a explotación do servicio tampouco se corresponde cos precios de mercado, pero será doado de comprobalo. Non se contempla que no caso de que un traballador non pasara o proceso de selección, tería que haber unha indemnización e quen a paga e onde está cuantificada. Non se valoran as cesións de patrimonio público á sociedade. Non existe partida orzamentaria tal e como advirte a interventora no orzamento 2017 para este fin. Tampouco se contabilizan os máis de 300.000 euros de devolución do canon que, por certo, non se recurriron. E habría outro debate tamén interesante, máis económico, este sí que yo deixo para a Consellería de Facenda, se os ingresos son tasas, o custe do servicio deberá repercutirse, digo, un debate que tampouco é menor. E outro que non é menor é que a memoria é claramente contradictoria e non aclara se o modelo vai ser con aforro de IBE e, polo tanto, con ingreso entrando nas arcas do Concello e con facturas en IBE por parte da sociedade do Concello, máis cun custo engadido pola xestión que non contemplan, ou coa entrada dos ingresos na sociedade directamente e, polo tanto, supoño que previa modificación das tasas en precios, se iso é posible, que tampouco teño moi claro. Remato. O Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego vai a votar a favor deste punto. E votaremos a favor non polo contido da memoria que se somete a consideración, ni moito menos pola xestión do Grupo de Goberno neste proceso. Farémolo exclusivamente por convicción ideolóxica. Farémolo a pesar de creer que non se fixeron as cousas ben no plano técnico e que se perdeu a oportunidade de facer un cambio radical no modelo de obra en Santiago que pudera permitir a desaparición dun sistema de pagamento por aparcadoiros deste tipo. Iso sí, ao igual que o Grupo de Goberno nos trae hoxe para o seu debate a aprobación dun acordo condicionado, hoxe o Grupo do BNG tamén lle dará un sí condicionado. Un sí a toma en consideración da memoria, máis condicionado na súa aprobación definitiva se algún día chega, repito, se algún día chega, a resposta que se lle dea a unha serie de cuestións que plantexaremos no trámite de alegacións de cara a corrixir os principais problemas e eivas aos que acabo de facer referencia. O BNG vai votar hoxe a favor da remunicipalización da hora e do guindastre, exclusivamente por convicción ideolóxica, non porque nos convenza o modelo escollido, non porque nos convenza a memoria económica e técnica e non porque nos convenza o proceso no que se desenvolveu todo este ámbito. Dámoslle, pois, un voto de confianza ao Goberno, oxalá que nos trabuquemos, eu digo con sinceridade, e que nun espacio corto de tempo estemos no pleno de aprobación definitiva, iso sí, con todas as garantías xurídicas e técnicas para que ese acordo non sexa facilmente votado abaixo o día seguinte. Por lo tanto, esa será a nosa posición. Moitas gracias. Moitas gracias, Rubén. Quenda para o señor Paco Reyes. Paco. Gracias, señor alcalde. En primeiro lugar, quero deixar constancia do noso posicionamento favorable aos modos de xestión directa dos servizos públicos. Porque, de modo xenérico, a xestión directa garante moito mellor o acceso de todos os usuarios ao goce dos servizos. E como indican informes como do Tribunal de Contas de 2011 referido a entidades de menos de 20.000 habitantes, hai determinados servizos públicos municipais cuxa xestión directa resulta máis eficiente que unha concesión privada. O mesmo indican os informes da Universidade de Leipzig ou o informe PIQUE. Todos indican maior eficiencia na xestión pública directa de moitos dos servizos públicos. Por este motivo, pola nosa posición a priori a favor da xestión directa dos servizos públicos, non entendemos o procedimento levado a cabo por este goberno. Como é posible que a piques de cumprir 2 anos da súa toma de posesión aínda non deran cumprimento á promesa electoral de realizar unha auditoría das subcontratas de servizos coa fin de evaluar a calidade, custo e posibilidades de reversión á xestión directa das mesmas? Atrasouse ata os orzamentos de 2017 e non se convocou aínda o concurso para a súa adxudicación. Do mesmo xeito, é difícil comprender como o afán municipalizador de Compostela Berta convive coa realidade da privatización de determinados servizos. Estou a falar da xestión do Centro Xove,
ou a xestión e dinamización de determinados programas perfectamente susceptibles de ser desenvolvidos por empregados públicos do Concello, pero que, sen embargo, son obxetos de contratos menores, digitais, como a xestión dos orzamentos participativos, ou os encontros ao vivo, ou os múltiples contratos para o mantemento das diferentes redes sociales do Concello, Facebook, por exemplo, que perfectamente poderían ser realizadas cos recursos informáticos propios do Concello. Sen embargo, todo isto estáse a contratar a cooperativas e empresas amigas? Igualmente, temos que destacar a perplexidade que nos supuso a modificación feita polo alcalde a proposta que presenta o Pleno e que estamos tratando hoxe. Incorpora vostede un punto terceiro co que supedita o que acordemos hoxe a resolución definitiva sobre as sucesións e reclamacións que se poidan presentar durante o período de exposición pública da memoria e a resolución que dito xulgado no incidente de resolución da sentenza de 2012 que anula o acordo da Xunta de Goberno polo que se lle adxudicou a empresa Setesa Parque Sociedade Anónima o contrato de xestión do guindastre e agora. Resulta cando menos curioso que Compostela Aberta entende que debe traerse a pleno a aprobación inicial desoindo a suxestión emitida polo asesor xurídico do alcalde de data 29 de xaneiro de 2017 que indica textualmente que, comillas, a prudencia aconsella non tomar ninguna decisión que sexa irreversible ante a expectativa dunha inmediata resolución xudicial no incidente de execución, pechan comillas, informe que acompaña a primeira proposta sobre a xestión do guindastre e agora para ser elevada ao pleno. Compostela Aberta manifesta, digo isto con toda ironía, ter coraxe e valentía política e alto grado de compromiso co seu programa electoral no que respecta a xestión directa do guindastre agora na súa aprobación inicial. Porque non produce efectos irreversibles, pero móstrase extremadamente prudente no tocante a asumir as responsabilidades dunha aprobación definitiva, xogando así coa situación laboral de 41 familias, familias dos 41 traballadores da empresa Setesa Parque Sociedade Anónima que a estas alturas non saben cal pode ser o seu futuro laboral. Por certo, esta situación podería estar resolta se hai máis dun ano Compostela Aberta fixese caso a reiterada petición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE respecto de solicitar ao xuíz unha aclaración da sentenza antes referida. En lugar disto, preferiu encargar a xestión do guindastre agora, fora de contrato, a empresa que o xulgado sentenciara que non podía seguir prestando servizo durante 15 meses, tras 5 prórrogas, a última en data tan recente como o 29 de abril de 2017. Perdendo o Concello de cobrar do canon que estableció o contrato, como ben indica o informe de intervención. Alguén deberá asumir a responsabilidade política desta decisión. Así mesmo, non podemos cualificar como transparente este procedimento. A transparencia é unha palabra que se pode predicar, pero, señor alcalde, hai que dar exemplo, porque ben podería explicar o motivo polo que se lle negou aos conselleiros de Tusa a existencia dun informe con data anterior á xuntanza na que se tiña que votar a conveniencia para esta empresa de asumir ou non a xestión do guindastre e agora. Refiro ao estudo do 1 de setembro do 2016, perdón. Control financeiro do contrato, estudo de liquidación do contrato de 30 de xullo de 2016 tamén. Posteriormente, co acordo plenario para a constitución da Comisión Especial para a Elaboración de Memoria que hoxe se trae a pleno, Compostela Aberta evitou dar explicacións de por que non quiso incorporar a comisión aos representantes dos usuarios, a licenciados, arquitectos, enxeñeiros da respectiva especialidade, independentes do Concello, elexidos polos respectivos colectivos profesionais, así como un representante da Avogacía do Estado, dando unha maior pluralidade á labor desta comisión. Tamén debería explicar por que durante os traballos da comisión o presidente da mesma, o señor alcalde, se negou a encomendar ás xefas de servizo de tráfico e contratación a elaboración dos informes que solicitaron os membros da comisión. Así pois, o único informe positivo que acompaña este expediente de reversión á xestión directa é o do asesor xurídico do alcalde.
todos os demais informes redactados polos funcionarios independentes do Concello, entre eles os dos habilitados nacionais, expoñen as dificultades xurídicas do proceso e as carencias da memoria que se presenta hoxe este pleno. Os empregados públicos deste Concello emitiron informes desfavorables á aprobación inicial deste procedimento. Mesmo falta un informe que deberá incorporarse á memoria no que se indique se o servizo do guindastre e a xestión do uso do dominio público que supón ahora, porque non é un servizo, é a xestión do uso do dominio público, se exercen ou non en réxime de monopolio. Dado que se non exerce neste réxime, haberá que clarexar se tal entrada en vigor da Directiva da Unión Europea de Concesións de 2014 é preciso solicitar un informe previo ao proceso de xestión directa á Comisión Nacional da Competencia, en base ao informe de dita comisión que di recomendacións ás administracións públicas para unha regulación dos mercados máis eficientes e favorecedores da competencia. A ausencia tamén dunha análise comparativa da xestión directa do servizo de hora e guindastre por parte do Concello sen cobro de taxa por parte dos usuarios, a similitude da xestión que veñen realizando os concellos de Ferrol e Pontevedra, como tamén indicou o informe de intervención xeral. E a comparativa que se realiza da xestión directa por parte do Concello e a xestión por parte da empresa municipal Tusa non deixa claro os seguintes puntos. Primeiro, non se contempla o custe de cesión do uso da vía pública, xa que as taxas son do Concello e non de Tusa. As taxas deben ser ingresadas ao Concello na Tesourería Municipal e chegar a un acordo de remuneración coa empresa Tusa pola xestión do servizo, se ese é o caso. Deben incorporarse na conta de resultados como gasto para Tusa ou pago do canon que sí se contempla na conta de resultados de empresa concesionaria. O cálculo dos custes indirectos no caso de xestión directa polo Concello deben calcularse de igual xeito que para a conta xeral do Concello e non se fai así na memoria. Non está suficientemente justificado no estudio de Tusa a consideración da retirada de 8.000 vehículos polo guindaste, dado que no exercicio 2015 os vehículos retirados foron 7.316, e un dos elementos que poden facilitar o incremento deste número de retiradas é que o conductor do guindastre se acompañe dun policía local que inicia a denuncia a vez que o conductor comeza a cargar o vehículo. Isto aparece na páxina do protocolo do estudo de Faura Casas. Polo que hai que incorporar os custes de Tusa, tamén os custes de persoal necesario da policía local. Tampouco se justifica suficientemente a suba das tasas da hora, que supón un 4,1% superior aos datos de 2015 e con respecto á media de promedio de 3 anos que recolle a memoria supón un incremento do 5,5%. Nin se justifica suficientemente unha subida do 2% para os ingresos do guindastre cando o estudo de Faura Casas refería unha baixada de 2,4%. Non está suficientemente justificado porque os custes dos servicios exteriores elixidos para o estudo non son a media dos 3 anos anteriores, como no caso do estudo de Faura Casas. Non se engade na conta de resultados de Tusa o aluguer que lle ten que aboar ao Concello polo uso das parcelas que van ir destinadas ao servizo de depósito. Para a estimación dos custes exteriores do resto das anualidades que compoñen o estudo económico, considérase un incremento do 2%. Non sería mellor aplicar unha estimación do IPC proxectado no tempo? No escenario de xestión directa por parte do Concello para os custes indirectos dos servizos do hora e guindastre, contémplase un porcentaxe do 5% sobre os custes directos dos servizos. Este cálculo para o Concello debe realizarse sobre a porcentaxe do persoal dedicado ao servizo da hora e guindastre e sobre o número de persoal da Administración Xeral, e esa porcentaxe aplicada aos custes directos. Non se fixo así. No caso da hora, e por extensión na do guindastre, os ingresos obtidos polas tasas pola xestión do uso do dominio público, insisto que deben ser ingresadas no Concello. É necesario coñecer que a porcentaxe a aplicar da retribución debe ser a do mercado, para o que é necesario un informe da Comisión Nacional da Competencia que non existe. E se este é o caso, se é necesario aplicar o IBE, male a tratarse dunha empresa pública, para non distorsionar o funcionamento do mercado e xa que logo non incurrir nunha vulneración do réxime da competencia. O decreto do 17 de xuño do 55, polo que se aproba o regulamento do servizo das corporacións locais, no seu artigo 62.1, di que en canto ao aspecto financeiro, a memoria conterá o avance do orzamento de execución de obras, instalacións e reformas necesarias para un período de 25 anos, o que non aparece na memoria.
Así mesmo, tampouco se reflexa o que indica o mencionado artigo 62.2, que exixe que a memoria tamén deberá conter o proxecto de tarifas que haxan de rexer unha vez municipalizado o servizo e o razonamento da súa cuantía en comparación co das empresas que houberen de ser expropiadas ou rescatadas. Non aparece. Non contempla o estudo a sucesión ao IBE do depósito dos automóviles retirados polo guindastre, como establece o artigo 7.8 da Lei de Imposto sobre o Valor Engadido, que di en todo caso estarán suxeitas ao imposto as entregas de ben e prestacións de servizos que os entes públicos realicen no exercicio das actividades que a continuación se relacionan, letra H, almacenaxe e depósito. Como ben indican os informes da Secretaría do Pleno, da Intervención e da Xefatura de Persoal, o marco normativo vixente é moi restrictivo para proceder a unha reversión da concesión a un modelo de xestión directa. A normativa propia da Administración local é moi intervencionista no proceso e establece unha folla de ruta moi detallada e que restrinxe o principio de autoorganización dos concellos. Igualmente, a Lei Montoro, que limita a incorporación de persoal á Administración, limitación recollida nas diferentes leis xerais orzamentarias do Estado, impiden a incorporación do persoal contratado por Setesa Parque e Sociedade Anónima nun proceso de subrogación. Así o poñen de manifesto os 3 informes aos que me refiro. Ademais, o informe da Secretaría expón que en calqueira caso non habería tal subrogación, xa que para iso é preciso que se dé unha sucesión de empresas e esta depende da transferencia real dunha unidade económica que require o traspaso da titularidade dos elementos materiais necesarios para a prestación do servizo, neste caso os parquímetros e o software asociados mesmos. E esta, no caso que nos ocupa, non se dá. No referente ao informe de intervención, separadamente indica co seu mellor criterio as mesmas carencias que o Grupo Socialista observou na elaboración da memoria que hoxe se trae a pleno. Expón a ausencia de custes derivados da liquidación do contrato, os custes derivados das indemnizacións que habería que satisfacer aqueles traballadores que non superasen a oposición que exixe a lei para obter unha praza de laboral fixo tanto en Tusa como no Concello e que deberán convocarse no prazo máximo de 3 anos, como moi ben recoñeceu a concelleira no Goberno de Economía e Facenda no último pleno. En relación coa situación de sostenibilidade financiera das propostas que recolle a memoria, a intervención entende que non se pode informar dunha maior sostenibilidade de ditas propostas. Todos estes informes poñen de manifesto a imposibilidade legal de levar a efecto o proceso de asunción da xestión directa de Industria ahora como quere facelo o alcalde e Compostela Aberta. Esta memoria é o empecinamento dun goberno que quere presentar ao pleno unha memoria con tantas e tan importantes laguas na súa confección que son a expresión dunha oportunidade perdida. Compostela Aberta ha de ter a oportunidade de evaluar un novo modelo de xestión lonxe da subida de tasas por lo servizo da hora que suscita o estudo que temos que votar. Os veciños e veciñas de Santiago teñen que saber que vostedes lles van a subir as tasas da hora. Esa é a realidade pola memoria. Lonxe da inevitable necesidade, para cadrar os números, de compensar as prazas de aparcamento que se eliminan no ensanche pola implantación do modelo da hora noutros barrios, como con toda seguridade será o barrio de Fontiñas. En lugar deste modelo que Compostela Aberta considera o seu e o único posible, existen en Galicia experiencias de xestión de rotación de automóviles sen cobrar a hora, que levan anos funcionando como implantado en Ferrol polo Goberno Municipal Socialista e continuado polos gobernos do Partido Popular e da Marea ou o modelo implantado polo Bloque Nacionalista Galego na cidade de Pontevedra. A cerrazón de Compostela Aberta neste tema impediu que nin tan sequera se evaluasen estes modelos para coñecer a súa posible viabilidade na nosa cidade. Anuncio que o Grupo Municipal Socialista vai presentar alegacións á memoria no período de exposición pública, cuxo contido vai coincidir co expresado agora neste pleno. Señor alcalde, a súa proposta, a que trae a pleno hoxe, non é máis que un brindis ao sol, condicionado ao que diga a xustiza, unha proposta que lamentablemente os funcionarios independentes deste Concello cuestionan xurídicamente. Unha pena que este procedimento se convertira finalmente nunha chapuza ao estilo que nos ten acostumado para estes temas Compostela Aberta. Debería facer máis caso aos magníficos funcionarios cos que conta esta administración. Moitas grazas. Gracias, Paco Reyes.
Señor Agustín Hernández, de súa quenda. Ben, moitas grazas, boas tardes unha vez máis. O asunto que estamos debatendo, que trae o Goberno a este pleno, é, sin dúbida, unha auténtica falacia. Estamos ante unha representación trucada, un artificio onde a certeza e o rigor deixan de ser o relevante para dar paso a unha simple apariencia que únicamente apela aos sentimentos ou ás crenzas. Só así se explican as manifestacións do señor alcalde, erixido, por certo, en principal e único actor desta representación, cando fala, por exemplo, de municipalización do servizo, un servizo que sempre estivo e debe de estar baixo o control municipal, sempre o estivo. Fala o alcalde de recuperar para o público un servizo que nunca foi privatizado, de que non se gaña nada paralizando o proceso, cando moitos serían os beneficios, sin dúbida, desa paralización, e tamén fala de seguridade xurídica que ninguén garante plenamente. Ou, por exemplo, tamén, por último, de apelar á valentía, cualidade que se acostuma a confundir coa arrogancia, pero que pouco ten que ver coa prudencia, o rigor e a equidade que cabe esperar dun gobernante público. Contrariamente ao que ten manifestado o señor alcalde, nos sí que consideramos que se gañaría moito coa paralización deste proceso para a xestión directa da hora e do guindastre. Gañaríase en seguridade xurídica, permitiría completar un expediente con importantes informes que formulan reparos e serias reservas. Gustaríame entrar precisamente no derradeiro informe da señora interventora, que fai referencia aos artigos 215 e 216 do texto refundido da Lei de Facendas Locais, cunha advertencia clara a un reparo suspensivo que probablemente non teña efecto neste expediente, pero que probablemente podería telo nos seguintes expedientes que poidan surdir da continuación deste camiño sin retorno que parece que pretende iniciar Compostela Aberta. Axudaría tamén a paralización do expediente a clarificar a situación dos traballadores, cuestión para nós moi importante, e, en definitiva, a fundamentar sólidamente unha decisión de gran trascendencia para a nosa administración local. Porque, se os informes son tan claros, señor alcalde, se existe esa absoluta seguridade xurídica, entrecomillado, por que o acordo que se nos propone está condicionado ou vinculado a unha decisión de ámbito judicial? Evidentemente, o Goberno trata de ocultar unha situación sumamente complexa. Unha situación a que se chega despois de que, ao longo de ano e medio, non lle dera resposta a unha sentenza judicial de nulidade da concesión do servizo. Unha nulidade na que, tal e como recolle a propia sentenza e certificou, por certo, o propio goberno local, un concelleiro deste goberno, o responsable da área, precisamente, por certo, en relación con esa situación, con esa sentencia, nese acordo judicial non tivo responsabilidade ninguna, como suliñou o portavoz do BNG, a administración, e, polo tanto, nin o goberno anterior, nin os membros da mesa de contratación, sino únicamente, non por eso menos importante, a mala fe da propia empresa xudicataria. Esta complexa coxuntura a que agora se enfronta o Concello non tería acontecido se o goberno afrontara con realismo a situación creada. Se o goberno non desoíra non só os sucesivos requerimentos do xulgado, sino tamén os legítimos dereitos da empresa que quedou en segundo lugar na adxudicación. Porque esa empresa, despois de dirixir varios requerimentos ao Concello, o 4 de febreiro de 2016, xa fai máis dun ano, rexistrou un recurso de reposición que non foi resolto e posteriormente presentou ante o xulgado unha reclamación de indemnización de 600.000 euros por danos e perdas. Unha indemnización que, aínda que o goberno a teña dado por desestimada públicamente, terá que ser a xustiza a que determine se corresponde aboala ao igual que a posible asunción do servizo por parte desa empresa. Se o goberno atendera as demandas do xulgado, se pedira a aclaración da sentenza ou se lle dera resposta ás legítimas demandas de quen recurriu o procedemento, a solución, sin dúbida, tería sido moito máis sinxela hai xa ano e medio. Pero vostedes embarcáronse nun proceso diferente, guiados por unha idea
preconcibida a pesares das afirmacións do señor concelleiro na defensa da súa proposta, a de instaurar a xestión directa dun servizo sin atender previamente, porque tiñan unha idea preconcebida, as razóns xurídicas, técnicas nin económicas que poideran poñer en cuestión a súa decisión a priorística. A súa única preocupación non foi, nin o continúa a ser, garantir a excelencia neste proceso, sino salvar a súa imaxe tratando de obter un argumento co que podan justificar 2 anos valeiros de xestión. Buscan encher 2 anos valeiros de xestión e tamén os move o empeño de facer visible un dos seus reclamos ideolóxicos, aquel que cuestiona e mesmo condena de forma universal e sin excepcións a xestión indirecta por parte de empresas privadas, esas, por certo, que no seu programa identifican con auténticas alimañas que optan en libre concurrencia ás concesións dos servizos públicos. Uns servizos que dende hai décadas en unha inmensa maioría de concellos, por certo, con gobernos de distintas cores e ideoloxías, se veñen prestando coa participación da iniciativa privada e sempre e por riba de todo coa capacidade de supervisión e control total das administracións que garante en todo momento o carácter público dese servizo. Este mesmo servizo de regulación de aparcamento e do guindastre do Concello de Santiago foi sempre, dende a súa instauración hai máis de 2 décadas, prestado baixo a fórmula de xestión indirecta pola iniciativa privada. E cabe supoñer que en todos eses anos o servizo se prestou a plena satisfacción a xulgar polas sucesivas licitacións, adxudicacións e mesmo prórrogas dos contratos que se promoveron durante os diferentes gobernos autodenominados gobernos de progreso. Tanto é así que todas e cada unha das licitacións para a concesión deste servizo foron realizadas por gobernos socialistas ou socialistas nacionalistas, do PSOE e do BNG, incluída, por certo, a última de 2011, coa que o Partido Popular se atopou cando chegou ao goberno e acabou por adxudicar a finais daquel mesmo ano. Incluso este goberno de Compostela Aberta ten prorrogado ata en 5 ocasións este contrato, sin que nos conste ninguna queixa ou apertura de expediente por desconformidade co servizo prestado. Por iso causa certa sorpresa a teimosía que está a mostrar Compostela Aberta para xestionar directamente este servizo, cando a realidade ven a demostrar, ademais, que a práctica habitual deste goberno é a constante prórroga dos servizos concesionados que se veñen prestando durante anos por parte de diferentes empresas privadas. Abonda con ver o que acontece co mantemento de parques e xardíns, a iluminación pública, a xestión dos centros socioculturais, o lixo, as escolas infantís, os comedores escolares ou o mantemento de viarios, ese gran contrato de mantemento, como denomina con énfase o propio goberno nas súas informacións. Tampouco cuestiona este goberno a validez e a continuidade de outras concesións para o mantemento das instalacións deportivas, a sinalización viaria, a reposición de lousas, a conservación e mantemento do cemiterio, a xestión de tributos e multas e moitos outros servizos. Todos eles servizos públicos que, logo de rematar o seu período concesional, volven a ser confiados a empresas privadas ou, empregando a doble linguaxe de Compostela Aberta, se volven a poñer baixo os poutas das empresas privadas. Pero non só deciden vostedes continuar ou prorrogar a maioría dos servizos públicos coa xestión de empresas privadas, sino que mesmo acordan darlle a empresas privadas novos traballos do Concello a través de contratos adxudicados a dedo, tal e como temos denunciado en moitas ocasións. Uns traballos como, por exemplo, os relativos a informes da normativa local, bases de datos de protocolo, organización de procesos participativos, labores de informática ou simples tarefas de coordinación que vostedes encargan de forma habitual a persoal e empresas alleas ao sector público. Son estas, sin dúbida, as incoherencias propias de quen practica o fariseísmo político cunha prédica baleira que contradí cos seus propios feitos. A externalización de servizos mediante encargos a empresas privadas é unha constante deste goberno que trata de disimular con este proceso sobre a asunción a toda costa da xestión directa da hora e do guindastre. O noso grupo non participa deste dobre linguaxe nin desa bipolarización. Nós participamos da filosofía das decisións reflexivas e fundamentadas na garantía do interese xeral. Na documentación que se nos ten achegado
e nas reunións celebradas, tal e como puxemos de manifesto no noso voto particular na propia comisión, non se teñen incluído informes e opinións relevantes que permitan valorar a conveniencia, a oportunidade e a eficiencia e tamén a sostibilidade desta medida. Unha medida que foi aprobada cos votos favorables de únicamente 3 concelleiros que tiñan manifestado con anterioridade a coñecer o contido da memoria que ian a adoptar un voto favorable á xestión directa, conculcando o principio xeral do ordenamento xurídico de servir con objetividade os intereses xerais. Ningún informe, volvo a repetir, ningún informe dos servizos municipais aclara convenientemente aspectos capitais como a reversión ou transmisión dos parquímetros, a concreción dos investimentos e melloras técnicas que deberían ser incorporadas, a situación do persoal, nin se garante esa seguridade xurídica que invoca e avala reiteradamente o señor alcalde. Unha seguridade xurídica que pon en dúbida o propio informe do director da asesoría xurídica e que aparece claramente cuestionada nos mesmos termos do acordo que se propón ao engadir un condicionante que afecta a todo o procedimento e que pon de manifesto a inseguridade e a precariedade deste modelo que o goberno se empeña a manter. Un modelo que, por outra parte, non llevemos ninguna vantaxe práctica e real para a cidadanía, que vai seguir pagando o mesmo ou por riba dun 5% máis que, segundo as previsións, vai soportar un incremento na retirada de vehículos e que mesmo pode supoñer un retroceso na innovación tecnolóxica que ten acadado o servizo. En definitiva, máis riscos e inconvintes que vantaxes palpables para os veciños. Postos a cambiar o modelo, poideron vostedes ser máis ambiciosos, estudando a aplicación de outras fórmulas, como a que implantou hai anos e continúa a manter o goberno do BNG en Pontevedra, por certo, firme defensor das concesións a empresas privadas, que deixou de cobrar agora, ou Ferrol, que tampouco a cobra, ou Lugo, que ao parecer está estudando agora esa mesma posibilidade. Pero o asunto parece que non é mudar o modelo, senón únicamente a apariencia. Dá a impresión que as árbores dos presuicios ideolóxicos les impiden ver ao goberno o bosque dunha decisión precipitada e moi probablemente errónea, que vai supoñer unha derrota para a cidade e tamén para o interese xeral, aínda que algún queira ver como unha victoria persoal e política. Nós non imos apoiar esta medida precipitada sin a necesaria justificación nin fundamento na que únicamente vemos claro o interese do goberno e do grupo que a sustenta de aldraxar a iniciativa privada e encher o baleiro da súa falta de xestión no Concello despois de 2 anos. Sin ningún interese nin vantaxa real para o conxunto da cidadanía e coa incerteza dun desenlace final contrario, e moito me temo que será contrario, aos intereses xerais. Moitas gracias e máis nada. Facendo un pouco uso do acordo do reparto dos tempos na segunda quenda e coa flexibilidade que falamos en xunta de portavoces, a Compostela Berta tocaría 7 minutos, o BNG 6, o PSOE 6 e o Partido Popular 9 minutos. Coa flexibilidade que falamos. Eu vou intentar incluso, non, a pesar de que vou intervir na segunda quenda, non facer uso da quenda de alcaldía, o sea que se alguén se quere estender un minuto ou dous pode facelo. Imos logo. Vale. A ver, eu creo que hoxe sometemos a votación o que entendemos que é un proceso consistente, que está explicitado polo compañero Jorge Duarte e non exento de ameazas e nunca se ocultaron a ninguén. É certo que a hora de reconstruir a realidade cada quen intenta condicionala con memoria selectiva ou co que sexa, pero este proceso iniciouse cunha sentencia xudicial e cun informe secretario que indicaba que a sentencia non lle daba dereitos a ningunha das outras empresas no concurso. Eso é así. Senón non se tería indicado. Eso que xustifica o que é o inicio deste proceso e iso que xustifica todas as nosas accións dende aquel entón.
E nos defendemos co proceso consistente. Escoitándoos a todos vostedes hoxe aquí, da sensación de que ou se dilatou moito no tempo e non é suficientemente garantista ou, evidentemente, faltaría todavía traballo. Non nos queda claro cal tería que ter sido a nosa posición, que en todo momento creímos que estaba ponderada e argumentada. Evidentemente non está exento de ameazas. A saber, son 3 ameazas. Unha é un recurso de Doal, que curiosamente o recurso de incidencia presenta o 31 de xaneiro de 2017, eso non se di, 31 de xaneiro de 2017, cando Doal sabía que no informe do secretario non se lle otorgaba ningún tipo de dereito despois da sentencia xudicial, e cun claro afán eu entendo que buscar unha indemnización pola vía económica non tanto de prestar o servicio realmente, non? Outro, evidentemente, que a pesar de que todos vostedes din que un proceso que non é garantista e que non está claro, si verdadeiramente o proceso fora pacífico, non estaríamos cunha ameaza que son as disposicións adicionais do proxecto de orzamentos do Estado defendidos por Montoro, onde claramente intenta introducir cláusulas para evitar os procesos de recuperación do sistema de concesións cara a un modelo de xestión directa. Xa non falo de remunicipalización para que non se poñan vostedes nerviosos. E o terceiro sería tamén do proceso da negociación da liquidación coa empresa Setex, por todo o que implica na elaboración da memoria e no proceso de todos estes meses os informes que hai dende diferentes posicións, a hora da maquinaria e a hora de outro tipo de conceptos. Calquer bala destas características, destes 3 procesos, pode ferir un proceso de recuperación de servicios. Pero eso nunca ocultamos, sempre o dixemos. Actuamos con honestidade en este proceso. Un proceso que de recuperación de servicios que evidentemente non é pacífico, non? En sí mesmo. Eso queda claramente demostrado na elaboración da memoria e nos múltiples informes que existen e que se foron presentando. Un mide tamén as incidencias das apostas políticas que fai polas resistencias. E a pesar de non ser un proceso pacífico, as resistencias en este proceso foron moitas. E perdónme que vos lo diga. Porque aquí podemos vir a todos a decir que acreditamos no amor e na xestión directa por eficiencia, pero logo operar e actuar sin que eso quede demostrado. Queda moi bonito decir que aprobamos e que apostamos por recuperar servicios, pero nos momentos de xestión de gobernabilidade que hubo en este goberno non se recuperou ningún servicio e todo se concesionou. Entón, eu creo que hai que empezar a falar con claridade das cousas aquí, en este Concello. ¿No? Queda moi bonito decir que por coherencia entendemos que incluso o Tribunal de Contas demostra que o servicio de xestión directa é máis eficiente, pero que en este Concello todo estaba concesionado. E por alusións, señor Reyes, dixo hoxe cosas gravísimas. Contratos digitais cando son procedimentos negociados abertos. Contratos digitais cando estamos a falar do contrato menor. Adxudicacións cando os señores do Partido Popular adxudicaron rebacheos na cidade por contratos de 3.000 euros antes das eleccións por centos de miles de euros. Esos non eran contratos digitais, esos eran baches agarimados. Ou cuestiones como o asesor xurídico do alcalde, non, o director de asesoría xurídica. O director de asesoría xurídica, un respeto á xente. E os funcionarios independentes, que aquí todos son funcionarios independentes, e incluso prestixiados. E, polo tanto, o proceso non é pacífico, pero a pesar destas amenazas, nos adoptamos sempre unha posición, e a posición de defensa do interese público, que é que guía os nosos pasos e as nosas accións. E é por iso que se hai informes contradictorios respecto ao persoal, nos quedamos cos informes que garanten a continuidade do traballo dos traballadores que están prestando en estes momentos o servicio. E que lle dan as maiores garantías no campo sindical para poder exercitar os seus dereitos laborais. E tamén é por eso, en esa defensa do interese público, que se hai informes contradictorios respecto á titularidade do que no seu momento foi ofertado como mellora que son a maquinaria, nos quedamos que a interpretación que di que a maquinaria é do Concello e non da empresa. E é por iso que se hai informes contradictorios en unha cuestión que é pacífica, nos quedamos con posicións que non son as que defende o señor Montoro nin o Partido Popular, que nos acusa de querer criminalizar a iniciativa privada cando levan amparando a iniciativa privada toda a súa vida. É que aquí o problema non é querer recuperar un servicio, aquí o problema é que as resistencias para recuperar un servicio son altísimas. E nos di que por que non recuperamos outros. Home, despois de 15 meses con este, imagínase se nos temos que poñer con outros. Necesitaríamos unha legislatura de 25 anos. Coa súa colaboración, iremos elixindo as batallas que querramos dar. E, polo tanto, eu creo que
en este debate hai que posicionarse e intentar facelo con todas as garantías. Por eso traemos un acordo condicionado que non contradice o que di o director da asesoría xurídica. Un acordo condicionado que sigue dando pasos ca aprobación inicial e ca exposición pública. E que non adopta ningunha decisión irreversible, que é o que decía exactamente. Non faríamos nada sin contar con ese aparo do director da asesoría xurídica. E facémolo en defensa do interese público, porque entendemos que o servicio é un servicio eficiente, un servicio que nos pode permitir facer políticas públicas de mobilidade, que nos pode permitir establecer un novo modelo en ese campo da mobilidade. E deixen de asustar os veciños, home. Os veciños están asustados que as resistencias que hai para poder recuperar os servicios para a xente. E, polo tanto, esa é a aposta que nos facemos como goberno e pola que queremos seguir dando pasos. E que, evidentemente, calquera destas balas pode ser que fira de morte o proceso, sí, pero tamén pode acontecer que non e podamos recuperalo. E se non este, serán outros, porque temos vontade de seguir. E dadas as resistencias que atopamos, técnico-políticas, moita máis vontade de seguir. Somos xente que nos motivamos cas resistencias. Que nos preguntamos por que non se pode recuperar servicio para a xestión pública en este momento. Porque todo ten que estar xerado para crear negocio privado nas administracións públicas. E é por eso que hoxe traemos aquí esta votación e agradecemos o voto favorable do BNG. Evidentemente o agradecemos, a pesar das críticas que eu non comparto. Necesitaría moito máis tempo para entrar no debate de determinadas cuestións que dixo Rubén, pero agradecémolo. Pero outro únicamente nos enche de dúbidas. E vou rematando. Nos enche de dúbidas porque eu, en todos os procesos de concesión, en todas as licitacións, nunca teño escoitado este prurito que escoitei durante meses cun proceso de recuperación de servicios. Parece que para recuperar un servicio hai que demostrar 15 veces máis que a iniciativa privada para poder prestalo de maneira concesionada. E a min eso sorpréndeme. Porque deberá ser ao revés. Deberá ser que, en defensa desos funcionarios que temos e da casa, creemos que é moito máis garantista prestalo directamente por nós que prestalo a través de empresas concesionarias. Pero non, nunca era suficiente, nunca chegaban os informes. Sempre había dúbidas. Non hai dúbidas nunca cando nos vamos ás mesas de licitación para contratar concesións. Aí nunca hai dúbidas. Aí todo está ben, todo está correcto. E iso porque estamos intentando alterar tamén o statu quo, pero isto é unha demanda que hai agora e que acabará implementándose de maneira xeralizada nos vindeiros anos, porque hai unha vontade de recuperar soberanía na xestión pública, e iso non significa estigmatizar concesións, porque evidentemente non todo se pode prestar directamente en estes momentos que a infraestructura que hai e co déficit personal que hai. E, polo tanto, esa é a nosa aposta, e o que hoxe sometemos a pleno. E que temos confianza en que siga e que se poda viabilizar, e que creemos que se fixo ben. Nós non podíamos, e remato, ter solicitado ou promover unha incidencia despois do informe do secretario como parte beneficiada. Non o poderíamos ter feito. Incluso hai interpretacións que se fan últimamente como que non o tiñamos orzamentada a municipalización, pero como vamos a ter orzamentada a municipalización antes de tomar a decisión? Ou incluso cuestións que obvian que hai sentencias do Supremo que avalan os procesos de municipalización ou de xestión directa sin que eso afecte ao IBE ou incluso a natureza de a través de como se prestan os servicios que en este caso é a través da empresa municipal Tusa. Polo tanto, esa é a nosa aposta, seguir dando pasos. Solo nos parará unha sentencia xudicial. Políticamente estamos obrigados a facelo aquí e o faremos en outros. E a partida que se está xogando aquí políticamente, dígano claramente, non é por hora o guindastre, é por outras concesións que podamos intentar recuperar. Sí, señor Hernández, sí. Sí, señor Hernández. Sí, señor Hernández. Porque todos sabemos o que hai detrás de determinados sistemas concesionais. Hoxe mismo supemos. Vostede non formaba parte dunha candidatura no 2011 que está sendo investigada por financiamento ilegal desa candidatura, no 2011, pregunto, pechaba a lista. Hoxe se anuncia, hai 2 horas ou 3, hoxe se anuncia, verdad? Todos sabemos o que hai. E a veces a sensibilidade tamén hai que mirar a inversa, fariseísmo político. Home, non nos podemos poñer a esa altura, pero todos sabemos o que hai tamén detrás de determinados sistemas concesionais. E esa é a proposta que nos traemos hoxe a pleno e que agardamos que poda continuar. Moitas gracias.
como me excedín de 3 minutos, pois xa sabedes que ese é o marxen tamén. Non vou a facer uso da miña quenda de alcalde, así que Rubén, a túa intervención. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Eu simplemente por matizar algunhas cuestións que se dixeron nesta sesión plenaria, non tanto neste punto como nos anteriores. Hoxe falamos moito de memoria selectiva e eu teño que recoñecer, xa o recoñecín antes, que non teño moi boa memoria, pero neste caso concreto, claro, eu formaba parte da mesa de contratación en representación do BNG da adxudicación deste servicio, non? E xa naquel momento houve unha cousa que me extrañou sobremaneira, na que pedín explicacións al respecto da oferta do tema dos parquímetros, onde se me deu unha explicación nesa mesa de contratación, pero despois hai outra interpretación. Entonces, o criterio de hai interpretacións diferentes, quedo ca mellor, bueno, pues políticamente pode ser razonable, pode ser incluso funcional. Agora, é tremendamente problemática se hai unha base material obxectivable de que eso vai ser un problema o día seguinte. E creo que neste caso é evidente que eso, e un exemplo, vai ser un problema o día seguinte. Fálase tamén do procedimento naquel momento, non? A mí hai dúas cousas que sí que me chamaron a atención. Unha, por que o Concello nunca contestou os requerimentos da empresa? Fai 2 requerimentos por escrito e plantexa un contencioso. Nunca entendín por que nunca se contestou e evidentemente, pois, outro recurso legítimo é que acuda o xulgado e lle diga, señor xuiz ou señora xuiza, entendo que o Concello de Santiago non está executando a sentencia que vostede lle deu onde anulaba o contrato desta empresa, porque esta empresa sigue prestando servicio. E eu fui a segunda mellor puntuada e creo que teño dereito sobre esa concesión, non? E claro, o que tamén me sorprendeu naquele momento é que non se pediron a aclaración de sentencia, porque claro, a aclaración de sentencia non ten que pedir a empresa. Quer dizer, a aclaración de sentencia terá que pedir quen ten que aplicar unha sentencia e non ten claro como aplicala, non? Naquel momento que se dicía que estaba clarísimo e que non había ningún problema de aplicala así, non? Bueno, non sei se nunca o vimos tan claro e para min o problema é que certamente, comentaba antes o alcalde, que calquera bala pode matar este proceso, pero hai balas e balas, porque evidentemente se a bala é a aprobación dunha disposición adicional nos orzamentos xerais do Estado 2017, bueno, pues todos poderíamos estar dicindo aquí que hai un impulso político, que hai unha vontade política e hai unha normativa dun partido político que impón o peche das poucas vías legais as que te podes amarrar para ir a un proceso deste tipo. Bueno, non pasaría nada. Para min, que sería o preocupante? Pois para min sería preocupante que pasado mañá teñamos unha sentencia que adxudique este servicio adual e non se poida remunicipalizar. Porque non se remunicipalizará non por culpa de Montoro, nin por culpa do informe da interventora, nin do secretario, nin por culpa dos grupos de oposición. Non se remunicipalizará porque en setembro de 2015 se tomou unha decisión equivocada. Oye, somos todos infalibles? Non, pero eu creo, e o digo sincera e honestamente, dixenllo no seu día tamén o señor secretario desta corporación, que creo que se facía unha interpretación pois que non era moi sostible no tempo. Bueno, posiblemente este equivocado e en calquera caso, oxalá que este equivocado, que non haxa ningún problema con iso e que podamos seguir con este proceso, non? Que haxa a exposición pública e dentro dun mes ou dentro de 2 meses pois podamos vir a aprobación definitiva con algúns aspectos modificados, non? Porque hai aspectos que eu creo que sí que paga a pena armar mellor xurídicamente, por unha cuestión, porque eu coincido co alcalde na afirmación que ten reiterado moito estes días de que este é un proceso non pacífico e é evidente que calquer proceso de reversión a unha xestión directa dun servicio externalizado hoxe en día, co marco legal que hai, pois ten moitísimos atrancos, non? Pero por eso mismo eu creo que hai que redoblar esforzos en armar xurídica e técnicamente o mellor posible as cousas, porque de pouco vale aprobar algo con toda a mellor vontade do mundo se o día seguinte é impugnable por calquera, e xa non digo nin pola delegación do goberno, nin pola patronal, nin por nada, nin por conspiración judeo-masónica. Calquer persoa que poida recurrir ese acordo, e hoxe, pois, en todos estes informes, pois hai un rastro permanente de elementos que, desde o meu punto de vista, son puntos moi febles e
que poderían inviabilizar o acordo. Por lo tanto, eu creo que hai marxe, incluso no proceso de exposición pública, de modificar algunhas desas cousas, nos, desde logo, poremos arriba da mesa algunhas delas, e a partir de aí, pois, agardar que se poida sustanciar isto. A mí o que non me gustaría, e o digo con sinceridade, é que este sexa o último día que falemos disto. Eu agardo que poida haber un pleno de aprobación definitiva, que este pleno de declaración de intencións non se quede neso, nunha declaración de intencións, e que se poida asumir ese servicio con todas as garantías posibles. O tema do cambio do modelo, eu entendo que é complexo, hai unha cuestión que non é menor, que serían os traballadores e as traballadoras, pero tamén estou convencido de que habría alternativas para poder compaxinar un novo modelo de xestión que implicase non cobrar os veciños e as veciñas por estacionar e chegar a un acordo razonable cos traballadores e traballadoras, cos representantes dos traballadores. Estou absolutamente convencido. E, polo tanto, en calquera caso, nos o que sí que consideramos que a liña de tender a asunción deses servicios é a correcta. Nos, neste caso, e en calquer outro servicio que se trae aquí, ímolo a apoiar. E tamén apoiaremos unha cuestión que temos demandado en moitas ocasións e nas que creo que temos avanzado pouco. Creo que é bo a avanzar nos procesos de asunción directa e creo que sería moi bo, e iso é moi fácil de facer, crear mecanismos de maior control das actuales concesionarias. Eu creo que investindo moi pouco ou nada se pode mellorar sustancialmente os mecanismos de control das concesionarias. Porque eu quero dicir unha cousa, esta empresa en cuestión estivo moitísimo tempo sin pagar este concello. Denunciámoslo nós. Perdeuse judicialmente, non se recurriu, pero que en todo este tempo posterior non ingresou ni un duro nas arcas públicas. Creo que eso non é aceptable. E como esta concesión, hai outras concesións que incumplen. Non digo que sexa un problema de Compostela Aberta, incumplen con Compostela Aberta, incumplían co Partido Popular e incumplían cando gobernaba o Bloque Nacionalista Galego. Non é un problema de quen goberna. Ahora, é un problema non intentar por elementos de maior control das empresas concesionarias, sobre todo as concesións máis grandes, máis importantes e que lle afectan a vida e a calidad de vida de moitas persoas. Gracias, Rubén. Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Eu parto de coincidir con vostede en dúas das afirmacións que fixo. A primeira, que este non é un proceso pacífico, é certo. Por iso a nosa preocupación con respecto á calidade da memoria. É dicir, nos estamos convencidos, ou gallá nos equivoquemos, pero nos estamos convencidos de que con esta memoria a que hoxe chega a pleno, calqueira recurso que se pode presentar ten moitísimas probabilidades de ganarse e, polo tanto, de tumbar o proceso e, polo tanto, de pôr en dúbida todo o proceso de xestión, de reversión a xestión directa que se pode facer neste servizo e noutros servizos públicos. Por iso nos preocupa, por iso nos o dixemos no seu momento na comisión, por iso nos falamos hoxe novamente dos aspectos que nos entendemos que son claras deficiencias que ten a memoria e por iso nos imos presentar alegacións para tentar de mellorar esa memoria, para blindar esa memoria diante de futuras e de posibles recursos. Estou tamén de acordo en que, efectivamente, o marco normativo é claramente un marco normativo contrario á reversión da xestión directa. Tanto o marco normativo a nivel da administración local como a nivel do Estado, particularmente a Lei Montoro, como as directivas comunitarias. É certo que son normativas claramente impregnadas por unha ideoloxía neoliberal que claramente dificulta a posibilidade da reversión, pero, desgraciadamente, ese é o marco no que temos que xogar. O que podemos é, si temos a posibilidade, reformar a normativa ou mesmo derogala. Pero, mentras ese sexa o marco normativo, non queda outra que xogar nese campo de xogo. Vou tentar de respostar algúns comentarios que fixo vostede. O tema do asesor xurídico do alcalde, certo que o nomeamento de director de asesoría xurídica, pero claramente a lei di, o título 10º da Lei de Bases de Réxime Local, di que fará o asesoramento do alcalde da Xunta de Goberno, non da corporación. Non é o noso asesor xurídico. O noso asesor xurídico segue a ser a Secretaría do Pleno. E, polo tanto, para nós, esa é a referencia. O asesor xurídico será referencia para o alcalde e a Xunta de Goberno, non para nós. Por certo,
Teño que lembrar aquí que non o quixen facer na primeira intervención, que para ter un informe do secretario do Pleno, toda a oposición no seu conxunto tivo que solicitalo. Tivo que solicitalo a oposición para ter ese informe. Cando falo de contratos digitais, refírome claramente a unha cuestión en que, dende logo, non son de concurrencia competitiva precisamente. O vimos claramente cando vimos a mitade da liquidación do orzamento 2016. Mais do 60% dos contratos adxudicados para suministros eran contratos en concurrencia competitiva. Prácticamente o 50% dos contratos asignados para servizos eran sen concurrencia competitiva. É unha porcentaxe importante. Imos continuar con outras cuestións. Claro, relacionado ca asesoría xurídica, fala vostede de que os parquímetros e o software son do Concello porque di o director da asesoría xurídica. Claro está, pero resulta que a intervención, resulta que o secretario, habilitados nacionais, funcionarios independentes deste Concello, din o contrario. E a min, insisto unha vez máis, non me vincula a asesoría xurídica, porque nin son alcalde nin son goberno. Vincúlame o que di o Pleno. Vincúlame os habilitados nacionais. Eles claramente din que non forma parte da propiedade do Concello. Cando me pregunta vostede por que non se recuperaron nos anos anteriores, pois moi sinxelo. O movimento de recuperación da xestión directa comeza fundamentalmente a partir dos informes que teño citado na miña primeira intervención, que son de 2011, todos eles, curiosamente, todos eles de 2011. Por que non se tivo ese cuidado en todas as concesións anteriores e non se fixo todo ese proceso de exixencia de cumprimento da normativa? Porque as modificacións normativas de 2011 e 2013 obviamente non existían hai 20 anos, nin hai 15, nin hai 10, nin hai 5. Esa é a realidade. Seguinte, fala vostede de que queren implantar un novo modelo. Non, se nos estamos a favor de iso, non facemos máis que repetirlo. Levamos 15 meses dicindo que esta é a oportunidade de, alo menos, avaliar un novo modelo para esta cidade, concretamente co tema da hora, como se está a levar adiante en Ferrol durante anos, como se está a levar adiante en Pontevedra durante anos, sen cobrar a xestión do uso do dominio público da hora aos veciños e as veciñas. Esa é sí que é un novo modelo. E o que non comprendemos é porque non se avalía. Eu podo comprender que se avalíe e que non sexa eficiente para a nosa cidade. Eso podo comprender, pero que non se avalía tan sequera. Iso é o que eu non alcanzo a comprender. Non me diga que nos pusemos paos na roda en todo este proceso. É dicir, cando as cousas viñeron ben e a este pleno chegou a proposta de modificación de estatutos de Tusa para modificar o xeito social e que se poidera avanzar na posible, no futuro, xestión directa por parte desa empresa, pues nos votamos a favor, porque entendimos que estaba ben estruturado e que estaba ben presentado e, polo tanto, que se podía apoiar. Mire, se o marco normativo restritivo, de verdade yo digo, eu non son responsable nin da lei nin do procedimento, non funei que non aprobou. Atópome co marco normativo e sei que non me queda outra que seguilo, aínda que me gustaría cambiálo, que me gustaría reformalo, aínda que queixera derogalo, pero non está nas miñas mans, polo tanto teño que respetalo, non? E con respecto, eu non dixe nada, por certo, con respecto ao tema dos reparos, pero que é certo unha cousa. O informe de intervención sí que fala dun reparo do 216 da Lei de Facendas Locais, no que ademais di que se é suspensivo, quen ten que levantar esa suspensión é o Pleno. Polo tanto, o primeiro que hai que decir é se ese reparo é suspensivo ou non, porque o mesmo Pleno que ten que votar a memoria é quen vai ter que decidir se se levanta o reparo ou non. Polo tanto, a mí non me parece fora de lugar que se plantexe iso, aínda que eu non o fixera na miña primeira quenda. Polo tanto, sí que perfectamente compatible a defensa do servizo público e a defensa da revestión da xestión directa con pedir precisamente garantías do marco normativo e garantías de calidade na memoria que se trae a pleno, que nos entendemos, o dixemos no seu momento na comisión, o decimos agora novamente no pleno, e o volveremos a decir cando presentemos as nosas alegacións, que non ten a calidade de abondo para poder pasar un proceso que efectivamente non é pacífico. Moitas gracias.
Moitas gracias, Paco. Señor Agustín Hernández. Sí, moitas grazas, señor alcalde. A verdade é que creo que non vou necesitar estes 9 minutos porque penso que o debate está feito, pero gustaríame suliñar algunhas cuestións. En primeiro lugar, que a empresa Doal presentou diversos requerimentos ao Concello ao longo do ano pasado, 2016, e foi ante a non resposta do Concello a eses requerimentos cando presentou un recurso no mes de febreiro ou xaneiro de 2017. Por lo tanto, supoño que se vostedes houberan sido máis prudentes, pois o lóxico era actuar en función de que tiñamos unha empresa que estaba poñendo en riba da mesa unha serie de cuestións ao respecto de algo que tiña repercusións e posibles responsabilidades para a Facenda municipal. En todo caso, nos creemos que o debate que celebramos hoxe ao respecto deste tema ten dous ámbitos absolutamente diferentes, dous espazos estancos que, na miña opinión, é imposible prácticamente mesturar. O primeiro deles, que no que nos atopamos nós, o Grupo Municipal Popular, e creo que tamén, en certa medida, o resto dos grupos, é o ámbito administrativo, dos expedientes, dos informes técnicos, económicos, da legalidade da aprobación por parte do Pleno dun acordo cun contido determinado. Ese o verdadeiro ámbito no que estamos, o ámbito deste Pleno. O ámbito da xestión, que, inda que sei que o alcalde non comparte comigo esta opinión, é un ámbito tamén político. En paralelo está outro ámbito, outro plano, no que é certo xoga habitualmente e tamén habilmente Compostela Aberta, e especialmente o señor alcalde cunha dose de victimismo, o ámbito das mensaxes exclusivamente políticas, das mensaxes curtas, das obviedades e tamén en certa medida das falsidades. Un ámbito no que nos perdemos, tamén o digo con humildade, e temos escoitado frases, hoxe tivemos un feixe delas, recuperar soberanía na xestión pública, a favor, o Grupo Municipal está a favor, faltaría máis. Recuperar o público, tamén estamos a favor de recuperar o público, faltaría máis. Devolver ao pobo o que lle roubaron, por suposto, vencer as resistencias dos poderes fácticos, poñer os intereses da xente por riba das perversas empresas privadas desas alimañas, resistencia para recuperar os servizos para a xente. Tamén esa é unha frase, gústame, calquera delas é espectacular. Un debate, por certo, no que o importante non é acreditar o que resulta máis eficaz e máis eficiente, os custes, o que significa que é millor para a veciñanza, posto que é un debate trucado, un debate, na miña opinión, certamente tramposo, pero ao final temos que poñer o que temos en riba da mesa. E o que temos en riba da mesa é que estamos ante un expediente administrativo incompleto, non é que o digamos nós, é que o dicen moitos técnicos e moitos funcionarios, todos eles competentes deste Concello, cheo de contradicións, tamén é unha afirmación da propia lectura do expediente, con informes contrapostos, con opinións diverxentes, que non acredita as vantaxas para a veciñanza comportará a prestación do servizo da hora do guindaste por parte de Tusa, un expediente que non é o que o digamos nós, está recollido nos propios documentos, pode ter repercusións negativas para a Facenda municipal, un expediente condicionado no propio acordo que o propio goberno ten que vincular a súa aprobación a unha decisión de ámbito jurisdiccional, un expediente que obxectivamente, na nosa opinión, non debe nin pode ser aprobado neste pleno. Esa é a única realidade, esa é a verdade deste punto da orde do día, e por iso o Grupo Municipal Popular vai votar en contra, obviamente. Pero en todo caso, antes de rematar, señor alcalde, mire vostede, non vou consentir, nin vou tolerar que lance sombras de dúbida sobre a miña actuación neste tema e sobre as miñas motivacións neste tema, e tamén sobre a miña honorabilidade ou a honorabilidade deste grupo. Sei que van ao noso soldo ter que aguantar ese tipo de insinuacións nas redes sociais por parte dos seus police advisors, pero non vou tolerar que o faga vostede no pleno. Moitas gracias, máis nada. Señor secretario, imos a pasar a votación. Do dictamen da Comisión Informativa na sesión ordinaria que tuvo lugar o día 11 de maio de 2017
de acordo co dictame que figura. Queren que o lea o dictame? Fai falla. Votos a favor? Compostela Berta e BNG. Votos en contra? Votos en contra, Grupo Popular. Abstencións? Abstencións o Grupo PSDG-PSOE. Por lo tanto, a proposta quedaría aprobada. Gracias, señor secretario. Imos a facer un receso de 15 minutos. ¿Vale?